Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 104. Agora. Benvidos e benvidas unha semana máis o 11 galego da xornada. Apareciche de primeiras, Antón, que che parece? Boas noites. Boas noites, estaba despistado. Estaba escribindo aquí un par de cousas e de repente, de súpeto, sen querelo nin bebelo, estaba na pantalla. É que non sei por que a estea con eu só non aparece, está en negro. Así que nada, hoxe empezamos os dous aquí directamente. Que tal, como andas? Sí. Eu estou... Ben, moi ben. Facía tempo que non estábamos aquí. Sí, 2 semanas. Hai 2 semanas fallei eu e a semana pasada fallache ti. Bueno, estou medio aínda... Volvín coller aí algo de frío. Estou medio resfriado outra vez, tío. Teño térmica por debaixo. Sí, é que vai frío. Se me ves, teño unha manta de cintura para baixo toda, ata os pés, é tremendo. Bueno, hai que coller forzas, claro, que me poño enfermo seguido porque non como suficientes huevos de la abuela. Temos fame, hai que comezar falando dos mellores ovos do planeta, os de la abuela, os camperos de Melide, dos irmáns Casal que apoian o fútbol galego. Aí os tés, sí señor. Que ademais xogan no boi morto e non paran de furar redes, e se non paran de furar redes é evidentemente porque non paran de comer ovos da boa, que son os mellores. No día e no Carrefour, tamén en miles e miles de establecementos hosteleiros, toca o bazo da xornada. E o bazo da xornada tiña que ser evidentemente para o Racing, Antón. Esta semana non podía ser de outro xeito. Sí, para o Racing Club Ferrol, logo de saltar o Molinón por 1-3, con 1000 racinguistas que se di cedo na malata, e se iso non é un bazo da xornada que non lo expliquen. Non sei se queres presentalo ti. Como queiras. Se non ao mesmo tempo, estaría ben, así como tiro combinado, porque é un protagonista dos máis tops da tempada, dos máis tops da tempada, sen dúbida. Escoita, na radio onte estaba narrando un partido, quixen decir Oliver e Benji e seume Inazuma Eleven. Non sei se vas vello ou non. Mal. Bueno, coido que todos os que onte escoitamos a conversa de Raúl Villares con Josué do Río, creo que coñecimos a unha persoa máis alá dun futbolista, o cal nos tempos que corren agradecese moito, así que, pois... Eu teño precisamente moitas ganas de falar hoxe con el, o bilbaíno que marcou e asistiu no Molinón, e hoxe, hai que dicilo, porque hai que recordalo sempre, grazas ao Departamento de Comunicación do Racing Club Ferrol, que xa podían aprender outros e que sempre nos tratan maravillosamente, podemos estar aquí co protagonista do bazo da xornada, Josué do Río. Hola Josué, que tal? Boas noites. Hola, buenas noches, que tal? Bueno, primeiro de nada, parabéns, non? Hai que dicilo, chegou a vitoria por fin. Pues sí, la verdad que, bueno, ya era hora que por fin nos cayera un poco la moneda de cara. Salió un buen partido, se nos dio el partido que tenía que ser, sobre todo fuera de casa y en la dinámica que estábamos para sumar más 3, así que encantado, muy feliz de haber conseguido los 3 y ahora darle continuidad, porque esto no para. Tivo que ser ben diferente o adestramento de hoxe, non? Comparado coas semanas que traíades antes, hoxe é certo que despois o falaremos, non? Que é unha semana especial porque xa hai partido o mércores e non hai moito tempo para parar, pero tivo que ser xa outra... Ti ao final cando adestras eres futbolista, ven aí, digamos que a dinámica non é a mellor, non sais igual o adestramento, non fas mesmas coñas porque non entran igual que despois dunha vitoria como a de onte. Mira que somos un vestuario muy de bromas y de coñas y de estar muy de buen humor, pero es lo que tú dices, al final cuando estás en esta dinámica es muy complicado, sobre todo el principio de semana, y bueno, siempre
una victoria así, sobre todo pues como se dio, en un campo también muy bonito, con toda la gente que nos acompañó. La verdad que salió un día ideal y bueno, hoy lo estábamos comentando también, que si estábamos así ganando un partido, no me quiero imaginar cuando empezamos a ganar más seguido. Pasaron xa máis de 24 horas, é certo que, bueno, que co cargado que tes o calendario, con partido o mércores outra vez, é difícil parar para reflexionar, pero como estás agora mesmo, despois de todas as emocións de onte no Molinón, xa de antes de entrar ao campo ata finalmente esa conversa con Raúl Villares? Pues es que es lo que os digo, durante toda la semana, después del partido contra el Oviedo, que fue una pesadilla aquello, sobre todo el postpartido y cómo se dio, fue una pena para todo el mundo, porque encima estábamos a un paso de si hubiéramos conseguido la victoria, pues de estar muy muy cerca, no sé si de terminar la jornada fuera o estar ahí prácticamente fuera del descenso, y se nos dio un partido muy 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 malo. Ya te digo, fueron horas muy, muy complicadas, muy jodidas. Y la semana fue de estar muy dolidos, pero cuando estás así, al final normalmente sueles sacar tu mejor versión. El equipo estaba muy dolido, individualmente también estaba muy dolido y yo creo que eso se trasladó al fin de semana y se vio en el partido que, o sea, lo trasladé así también en la rueda de prensa, que tenía que ser el partido, ya de sumar +3, de ganarlo, como sea, como fuera. Y no sé si creer en el destino un poco, pero estaba 100% convencido de que este iba a ser el partido para empezar a cambiar un poco la dinámica y bueno, tanto el recibimiento como la gente que nos acompañó, pues ya digo, fue ideal y yo creo que merecimiento también a todo lo que hicimos durante la semana. E que podemos ir vendo este vídeo que foi pendurando aí o Racing nas súas redes sociais. O certo é que o que ti comentabas, non? Despois de como foi esa tensión tamén da semana pasada, xa non falo só do futbolístico, senón a nivel emocional, que no fútbol moitas veces, cando hai estas dinámicas é tan importante, pois claro, máis alá do destino ou non destino, de que os xogadores tamén quixeran dar o do de peito despois do vivido a semana pasada, o certo é que a afección do Racing estivo aí probablemente en canto a porcentaxe, unha ampla porcentaxe da culpa, por decirlo así, da vitoria tamén é de todo o racinguismo que estamos vendo nos vídeos. O sea, foi tremendo. Sí, sobre todo por lo que digo, al final cuando estamos así, cuando afición y club, plantilla, cuerpo técnico somos uno, pues es todo muchísimo más fácil. Evidentemente nosotros comprendemos el enfado, nosotros también lo estamos cuando las cosas no salen. Entendemos la crítica, el enfado después del partido del Oviedo, que la gente estuviese pues con esa crispación, con ese enfado, con esas incluso dudas, con esa crítica, pero bueno, al final nosotros teníamos que dar un pasito adelante. Evidentemente nosotros también estamos enfadados, estamos decepcionados por cómo se dio el partido, sobre todo la situación del equipo, pero bueno, creo que el equipo hizo un reset mentalmente y bueno, la afición también, porque bueno, ya no se acordaba a nadie del anterior partido y es muy difícil olvidar una derrota así. Y desde el minuto 1, ya te digo, desde que salimos desde el hotel notamos su calor, su cariño. Ya te digo, cuando somos uno, todo es mucho más fácil y ojalá que así sea, que entiendan que va a haber momentos malos, que va a haber momentos en los partidos que el rival va a ser superior, que incluso nosotros no estemos bien, pero ya lo dije en una entrevista, que nos quieran cuando menos lo merezcamos, porque va a ser cuando más los necesitemos, porque en esos momentos son los que más dudas tenemos, los que más mentalmente y las fuerzas flaquean, así que en esos momentos que ellos te dan ese empuje, realmente se agradece. Sobre o fútbol, Josué, tamén a primeira parte foi unha montaña rusa de emocións. O 0-1 pero que chega logo despois dunha revisión de 5 minutos de VAR, e despois ti goleador no segundo, asistente no terceiro, tamén tocaba un partido do equipo ir por diante 0-2, e que mira, dá a casualidade de que recorta diferenzas o Sporting e respostades prácticamente que na xogada seguinte para facer 1-3. Sí, yo creo que hubo varios momentos claves en el partido. Yo creo que ellos entraron muy bien al partido, mejor que nosotros. También es evidente, están en casa, están jugando
frente a su afición, en su campo, y normalmente eso se suele dar. Creo que tuvieron algunos acercamientos que, pues mira, lo que estábamos hablando antes, por fin nos cae un poco la moneda de cara, y en esos acercamientos que tuvieron no consiguieron hacer gol, y nosotros en la práctica, prácticamente la primera que tuvimos, pues conseguimos hacer gol, y ya te digo, después de estar 5 minutos parados con el VAR, que este año la verdad que cada vez que entra el VAR nos echamos a temblar porque no sabemos por dónde va a salir. Sobre todo, hostia, espero que esto también sea un momento en el que también nos cambie esa suerte con el VAR, porque yo creo que no lo estamos teniendo este año, y mira, esta vez nos cayó de suerte, que yo creo que era merecido, porque no sé todavía qué se estaba revisando de la jugada. Y a partir de ahí, pues mira, el 0-2 también en otra transición, en otro momento del partido en el que, bueno, defensivamente estabas cumpliendo, pero cada vez que sales en transición, pues ves que le haces mucho daño al rival, eso también le genera muchas dudas a ellos y nos genera mucha confianza a nosotros. Y lo que tú estabas comentando, al final con el 1-2 podían haberse visto dudas, que el equipo por la situación en la que está hubiese flaqueado un poco, pero bueno, yo creo que supimos estar tranquilos, supimos rehacernos, y sobre todo ese 1-3 nos dio mucha vida. E que o certo é que en Galicia hai un dito que a can fraco son todo pulgas, e o certo é que o inicio de tempada do Racing, máis alá do futbolístico, entre lesións, entre ese tipo de cousas de revisións do VAR, da fortuna, non fortuna, e que ao final o fútbol moitas veces cando se pon a analizar unha persoa un partido non ten en conta todos os factores que estaba tendo detrás o Racing, e que eu creo que ti agora o que estás respondendo tamén os xogadores confían en que un pouco ese baremo que ao final é 50-50 moitas veces, unhas veces é para uns equipos, outros para outros, tamén vaya tocando que cambie un pouco a sorte, porque entre lesións e todo vaya inicio de tempada do Racing en global, digamos. Sí, pero es como lo que tú has dicho. Aquí lo que se valora, y todos somos en ese sentido muy resultadistas. Afición, prensa, nosotros mismos, ya puedes hacer un partido malo que lo ganas y todo es mucho más bonito. Esa semana todos somos guapos. Y ha habido muchos partidos también en los que yo creo que hemos estado mejor que el rival, o que no somos merecedores de haber perdido el partido. Lo pierdes, y esa semana pues somos muy feos, somos bajitos, tenemos poco pelo, etc. Bueno, pues, por ejemplo, me acuerdo del partido del Elche. El partido del Elche no fue brillante, pero mira, el partido del Cartagena tampoco fue brillante, pero lo ganas, y mira, fíjate, esas 2 semanas, pues es lo que te digo, todos éramos muy guapos, todo era muy, muy bonito. Yo creo que eso mentalmente también le vino muy bien al equipo. Creo que el partido contra el Huesca se vio reflejado eso. Lástima que, pues mira, por otra situación del VAR, yo creo que nos frenó un poco esa dinámica. Y lo que tú dices, yo creo que espero que en esta liga, sobre todo en esta liga que es tan larga, todas esas situaciones, y sobre todo esa pizca de mala suerte, que yo no creo mucho en la suerte, al final yo creo que con el tiempo se va un poco equilibrando, y espero que, pues bueno, todas esas situaciones cuanto más nos caigan de cara, mejor. Contanos un poquinho a túa celebración do gol. Prácticamente, non sei como definila, sinalando como as veas ou algo así. Moita rabia liberada, o que sí? Sí, tengo que decir que no lo entiendo por qué, pero me han pegado mucha caña del vestuario, porque dicen que no puede ser que un jugador meta gol y haga 15 celebraciones, pero realmente hice 2. O sea, señalándome, pues lo que tú dices un poco. Se lo dediqué a mi familia, que hay el tema del brazo, las venas, la sangre. Me acordé muchísimo de ellos, y el corazón coreano, que se lleva mucho ahora, por mi pareja. Lo comenté un poco en rueda de prensa después del partido, y me emocioné. Pensé que no se iba a notar, pero se notó, la verdad. Sí que se Sobre todo notou, agora sí. que estamos escoitándoche falar normal. Claro, O de antes, sobre todo a voz que se- entrecortada, sí que se Claro, notaba, sí. sí que se notaba. A ver, é que tamén é normal despois de... E sobre todo creo que é unha mensaxe importante, que ao final a que lanzas
apoiada evidentemente en que se te entrecorte a voz, a mensaxe que lanzas de que os futbolistas no día a día, cando veñen esas dinámicas, tamén o pasamos mal e tamén temos que superar ese tipo de momentos, e creo que é unha mensaxe moi importante o de apoiarse en xente que te quere e sobre todo en profesionais, que agora que parece que por fin empeza a saúde mental a estar no día a día, mensaxes como ese, pois creo que son importantísimos. Sí, sobre todo porque, o sea, creo que, no sé si públicamente lo he comentado muchas veces, pero siempre digo que los primeros que queremos ganar somos nosotros, los primeros que queremos tener una buena dinámica somos nosotros, los primeros que queremos que todo vaya bien somos nosotros. Cuando yo vengo aquí no es con el pensamiento de estar con el agua al cuello e ir poco a poco y remando. Yo vengo al Racing de Ferrol con la máxima ilusión posible, viendo el año que han hecho el año pasado y queriendo repetirlo, y cuando las cosas no salen bien, pues al final no debería ser así, pero te lo acabas llevando a casa. Y pues evidentemente lo comenté un poco en rueda de prensa, que yo entiendo la crítica, las dudas, porque es una situación en la que todo eso se genera. Es lo que conlleva, ¿no? Estas situaciones de perder y que el equipo no funcione, pues lo más fácil es la crítica, el enfado genera eso, que la gente dude de ti y demás. Y bueno, ahí los que realmente salen y un poco los que te mantienen firme, pues es tu entorno. Yo me siento muy afortunado del entorno que tengo, de todo el apoyo que tengo y la verdad que pues en ese momento en el que marqué el gol me acordé muchísimo de ellos porque a veces es realmente muy jodido, sobre todo cuando las cosas no salen bien, porque cuando las cosas no salen bien es lo que te digo, aguantar todas esas críticas, todas esas dudas, por muy bueno tú que sepas que eres y que tú, ya te digo, como dije en rueda de prensa, a mí nadie me ha regalado nada en mi vida, yo estoy aquí por méritos propios, he trabajado muchísimo, al final, si cuando lees y sobre todo cuando estás en esta situación tan mala, hay momentos complicados que te hacen dudar de ti mismo, pero para eso ya te digo, afortunado de tener el entorno que tengo y que no me dejen caer nunca. Neste sentido, eu Antón queríalle facer unha pregunta que, claro, ao final fica coa bola, digamos que cubre moitas categorías así máis modestas, máis preferente, terceira, digamos que non adoitamos ter futbolistas profesionais, entón cando podemos ter a oportunidade de falar cunha persoa que sí que se dedica profesionalmente ao fútbol, perdón, que o fútbol é o seu traballo, pois sí que nos gusta preguntar por ese gusanillo do principio, non? Polo amor polo deporte que ao final creo que canta máis alta é a categoría, máis se vai perdendo esa ilusión por algo que nos gusta a gran maioría da xente, que é xogar ao fútbol. Entón non sei, ti xa con 30 anos, como ti dis, picando moita pedra, tendo que pasar moitas cousas para chegar a onde estás, canto segues gozando ti do fútbol no día a día? Canto é o teu traballo ou canto disfrutas en sí do fútbol? El fútbol es mi vida, de verdad, o sea, tengo muchos jaleos y tal, sobre todo, por ejemplo, en tema, este verano, por ejemplo, me llamaba mi repre, mi redactador, mi prepa de Bilbao y me echaban muchas broncas porque estoy de vacaciones y no paro de quedar con mis amigos para echar pachangas y para demás. A mí me gusta eso, me enamoró del fútbol eso. Yo soy de barrio, yo me escapaba de casa para jugar con el balón y con mis amigos. Nos tenían que llevar arrastrar de las orejas a casa para que dejásemos de jugar y en ese sentido sigo siendo el mismo niño y ya te digo, a la mínima que puedo, ahora en Navidades, pues no, porque me diré que no, pero porque me echará la bronca también, pero ya te digo, me acuerdo que una de las llamadas que tuve con el Racing de Ferrol me pilló en medio de una pachanga con los amigos. Y Sí, ya te digo, señor. siempre suelo decir que lo más importante y sobre todo lo ideal sería que jugases en el fútbol profesional como juegas con tus amigos en el barrio. Eso sería lo ideal, pero a veces todo lo que se genera en torno a esa pequeña presión, esas expectativas, pues te lastra un poco en sacar todo tu fútbol en el fútbol profesional en vez de como lo que das en el barrio, ¿no? Falouse moito, bueno, volvendo un pouco ao partido, que o que é a tempada, falouse moito de que probachedes de todo, non? Liña de 5, liña de 3, dúas puntas, que ese medio centro ofensivo, custaba que saíran as cousas, pero onte con esa efectividade para gañar nun estadio como é o do Molinón,
podemos dicir que son cousas do fútbol, porque forma parte deste xogo, pero se ti tes que poñer a clave da vitoria, onde pensas que estivo esa clave para gañar nun campo así, nun momento tamén tan delicado? Yo te diría, mira, un punto clave es lo que os he comentado antes. Yo lo sentía cuando salí en rueda de prensa, yo lo percibía en el vestuario, la gente estaba muy dolida por la derrota anterior y cuando una persona y sobre todo un entorno y una plantilla está tan dolida, normalmente después ese dolor lo transformas en rabia y sacas tu mejor versión. Se suele decir, ¿no? Después de los momentos más duros es cuando te haces más fuerte. Yo creo que fue un palo muy duro el día del Oviedo, pero ya te digo, toda esa rabia y todo ese enfado que tuvimos lo supimos gestionar de la mejor manera para el partido contra el Sporting y sobre todo yo creo que fue muy clave lo que te he comentado antes. Ellos en el Arreón, está claro que están jugando en casa, pues no consiguieron tener ese acierto y nosotros, pues cada vez que transitábamos, veíamos que hacíamos mucho daño. Yo creo que siempre pienso que la mentalidad es todo en el deporte y creo, pues mira, nosotros en una situación mala nos agarramos a esa sensación de que cada vez que transitábamos hacíamos daño, que de las pocas veces que llegábamos hacíamos gol. Eso a ellos les generó una inseguridad, no sé cómo llamarlo, y a nosotros pues nos generó una confianza brutal que en esta situación es primordial. Y yo creo que el partido pasó por ahí. Te diría, por ejemplo, yo qué sé, si en los primeros minutos ellos llegan a haber tenido ese acierto de cara a gol, en algunos acercamientos que tuvieron, pues el partido hubiese sido diferente, seguro. Eu quería preguntarche por dous xogadores a nivel individual. O primeiro, Aitor Buñuel, Jóqueres do Racing polo da máscara, sobre todo pola asistencia, non? Porque ao final, digamos que tivo que haber algo de vacile porque non é que sexa a túa asistencia máis complicada. Ao final é un xogador de Buñuel tremendo. E a segunda persoa sobre que che quero preguntar é sobre Naldo. A semana pasada falamos moitísimo do que se notou a súa baixa no Racing. Onte a imaxe curiosa de que ata lle coloca a lentilla a Puric. Ten que ser como un pai no vestiario, ten que ser tremendo de Naldo. Sí, mira, lo primero, pues en Aldo está claro. Para nosotros es una pieza muy, muy importante, sobre todo por lo que transmite, por lo que contagia. Sobre todo cuando las cosas al principio no nos salían y estábamos en una mala dinámica, pues ese tipo de jugadores con esa experiencia y con ese carácter dentro del vestuario hace mucho y evidentemente tenerlo en el campo para nosotros es muy importante, pero eh, como la gran mayoría de la plantilla, ya te digo, estamos echando en falta también pues lo que estábamos hablando, esas lesiones. Ojalá que cuanto antes podamos empezar a tener a toda la gente disponible, que empecemos a recuperar a todo el mundo, porque bueno, también tenemos en la plantilla gente como Erika Baco, que puede tener ese carácter, pero todavía las lesiones la han privado un poco de demostrarlo. Estamos echando de menos también, por ejemplo, a Luis Perea, a Bryce, ahora también está Moy. O sea, necesitamos también que la gente se vaya reenganchando, se vaya recuperando y tener esa competencia sana dentro de la plantilla y seguro que eso va a sumar. Y luego, pues, de Buñuel, ¿qué te voy a decir? La semana pasada, mira, lo comentamos un poco en coña, que fuimos aquí a cenar porque era el cumpleaños de Bryce y hicimos una pequeña cenita para celebrarlo aquí porque vivimos juntos. Bueno, juntos no, perdón, vivimos muy cerca. Y sin decirnos nada, fuimos a casa de Emilio y me acuerdo que fui al supermercado, al campo, lo mítico, ¿no? Para no quedar mal, pues llevar algo. Siempre el invitado lleva algo y pues quedamos a las 9, a las 8:30, todo apurado, fui al supermercado y cuando estaba pidiendo me giro y me encuentro a Nacho y a Buñuel. Me quedé como, o sea, esto no puede ser casualidad y les dije, estas sinergias que tenemos fuera del campo las tenemos que trasladar al campo. Y en la celebración se lo estoy diciendo. Me acuerdo que le dije, yo, las sinergias del campo, o sea,
lo que te dije el otro día, estas sinergias oye, sin decirnos nada, de repente aparecemos en el mismo sitio comprando la misma cosa. Esto hay que trasladar al campo y le dije, el fin de semana se va a dar +3 seguro. Y mira, fíjate, me metió Nacho, metí yo y metió Buñol con asistencia mía. Así que Sí, señor, sí, señor. va a ser recordada esa anécdota. No creo en las casualidades tampoco. Quen o diría, quen o diría. Ao campo seguro e ao vestiario, porque lóxicamente temos que preguntarche un pouco como foi esa chegada ao vestiario entre alivio e despois a celebración, a música. Tesme unha pinta de coller o altavoz e facer DJ tremenda, teño que dicirche. Sí, pero le dejo mucho a Eneco. Confío mucho en Eneco. Yo le suelo dar alguna pincelada, alguna idea, pero a Eneco ya le conozco de hace, pues eso, estos 2 últimos años en Amorebieta. Sé lo que le va, a mí me gusta y sabía que en cuanto firmó aquí iba a coger el mando de los DJ, así que no deja mucho. Y bueno, pues imagínate, después de la victoria, alguno comentaba también dentro del vestuario que hostia, parecía que hay un velatorio, que por fin habíamos ganado después de mes y pico, 2 meses, y yo creo que también se veía mucho la liberación de los jugadores, que pues bueno, para nosotros, ya te digo, era muy importante cortar esa dinámica tan mala, sobre todo de no conseguir la victoria, porque bueno, empates hemos tenido muchos, pero había que conseguir la victoria y pues sobre todo me quedaría con la liberación que tuvo la gente y espero que a partir de ahora empiecen a llegar mucho más seguido las victorias. Por ir rematando xa, que dixemos que che íamos roubar 10 minutos e levamos aquí falando máis de 25, pedimos perdón antes de nada, moitas grazas. Nah, encantado, tranquilo. Quería preguntarche un pouco por a adaptación a Ferrol. Eu lembro a túa presentación, non sei se dixeras que tiñas familia galega ou que o teu apelido tiña algo que ver con Galicia, non sei se por aí a adaptación a terriña, digamos que foi máis doada ou se xa coñecías algo de Ferrol, por exemplo. No, la verdad que, bueno, por parte de mi abuelo, por parte de mi padre, son de aquí. No me acuerdo ahora, siempre se me olvida el nombre, soy un desastre para los nombres, pero fíjate, el apellido es gallego porque mi abuelo y la familia son de aquí, yo tengo familia por aquí, no les conozco tan personal, pero ya digo, mi padre tiene relación con ellos y el apellido me viene de ahí. Y no, Ferrol no había venido todavía, incluso a la familia que tengo aquí no la había conocido todavía, pero esa raíz por parte de mi abuelo, que la verdad que, pues mira, fue el primero en fallecer y le tenía un cariño enorme cuando vine aquí, pues recordar esas raíces, ese apellido que lo llevo con mucho orgullo por él, pues mira, también es una cosa muy bonita que seguro que desde ahí arriba me está viendo y se siente muy orgulloso, estoy seguro. Claro que sí. Antón, algo máis ou tiro ya a clásica xa? E deixamos que vaya a descansar, que o mércores hai partido. Pois a clásica de todos os 11 galegos, preguntamos a xente, como che dicía antes, non, que non son xogadores profesionais, entón moitos, digamos que compaxinan o seu traballo co fútbol. Claro, ti entendo que te dedicas ao fútbol exclusivamente, así que imos trocala un pouco. Como están moi de moda os 24 horas cun futbolista, como serían, así en resumidas contas, pero 24 horas con Josué do Río por Ferrol un día libre, que lle gusta facer? Bueno, lo primero que tengo que decir que bueno, sí, ahora soy profesional, pero yo ya te digo, yo soy de barrio. De picar pedras, sí señor. Efectivamente, de donde nazco yo. Sí, dime. Nótase na túa forma de falar. Sí, estou de acordo. Porque levamos 35 minutos falando de fútbol, claro, podemos estar 2 horas máis. E non son respostas de o partido foi complicado, non sei, non, son aquí estamos falando como se estiveramos nunha terraza tomando algo, o sea, agradecemos de corazón. Yo siempre lo digo, al final eso no lo pierdo y por muy lejos, yo siempre lo digo, yo nunca cambio por muy lejos que hubiese llegado o que he llegado, no voy a cambiar. Esas son mis raíces, lo llevo con orgullo, lo comenté en rueda de prensa, esos valores que me ha dado venir de abajo, de un barrio, de una familia currante como Sisola, pues yo creo que eso es un poco lo que reflejo también en el campo y lo dije el otro día, cuando vienen
mal dadas. Yo he aprendido desde pequeño que hay que estar juntos y vendrán momentos mejores. Eso sí, los malos momentos se quitan con trabajo y eso es lo que he aprendido de mi familia. Y lo que os quería decir eso, que yo ahora soy profesional, pero yo sé lo que... Yo hice el grado superior de automoción y me tocó las prácticas en un taller de barrio, porque lo tenía que compaginar. Ese año estaba en el Eibar y estaba pues con el filial y con el primer equipo y me tocó buscarme las prácticas para poder compaginar las horas con un taller de mi barrio y ahí supe lo que es trabajar de verdad. Lo veía de mi familia, pero hasta que no te toca, no lo sabes de verdad. Y prometí no volverme a quejar por meter muchas horas en el fútbol o porque un día fuese duro, lo que sea. Trabajar en el taller, ahí sí que realmente aprendí lo que es trabajar de verdad. Nosotros ahora mismo, pues mira, somos unos privilegiados y ya vendrá después. Sí, señor, pois 1.000.000 de verdade, de corazón, que estiveras aquí connosco neste 11 galego. Bueno, estáme agora xa nas últimas, xa ves bueno, que en días así ten que pasar tamén. Nada, que a mellor das sortes para ti no individual e para o Racing en xeral na tempada e que 1.000.000 de grazas, tío. Nada, un millón de gracias a vosotros, ha sido un placer. Grande, sí, señor, Josué do Río, un fenómeno. Antón, espectacular, foi tremendo. Ah, tremendo. Foi tremendo, foi tremendo. Absolutos, Estou nas últimas, vas meter que axudar bastante, vas meter que axudar... Un pouco estou fino eu esta semana, pero bueno... terás que tirar... Papel frío, que queres que che diga? Se polo que sexa, non? Terás que tirar un chesquiño do carro. Temos os ovos... Novo fica boleiro. Haberá que ir a polo gimnasio, non? Haberá que ir polo Exalta Centro Deportivo, o mellor do mundo. O certo é que é un luxo para nós contar con eles. Un sitio onde realmente podes coidarte, non como a min que estou dando unha imaxe de que non me coido nada. Sí que me coido, pero pois últimamente pillo as todos os resfriados. Iso é, quizáis, que non vou suficiente o Exalta Centro Deportivo, que é o mellor sitio do mundo, que ademais son unhas persoas maravillosas, a xente boa merece cousas boas, así que, xente amable, toca xogador Exalta da xornada. Igual o vedes 2 veces, por certo. E quen é o xogador Exalta da xornada neste 11 galego número 104, Antón? Bueno, pois o noso xogador exalta da xornada marcou un hat-trick tremendo. Son moi bons goles, hai que decirlo. E tamén xa tocaba falar con alguén deste equipo que semella activo contra Gafe, toco madeira e todas esas cousas que se din, que ten a marcha posta camiño de ser equipo da terceira vindeira tempada. Onte, nunha nova proba para os de Jairo Arias, de novo Atlético Coruña Montañeiros acabou goleando o Val por 1-5. Son 15 partidos, 13 vitorias, 2 empates, con Jorge Otero, Jorge Cano, Pape Galle. Moitos levan os focos, pero esta fin de semana o protagonista do triunfo foi un raparigo do ano 2005 que marcou os 3 primeiros goles do partido do seu equipo, bueno, do partido non, do seu equipo. Hugo Mato, que tal? Moi boa noite. Hola, buenas. A ver, Bueno, primeiro de nada, dalle. sí, claro, parabéns. O que máis nos gusta preguntar despois dun hat-trick e case sempre é que non. Houbo balón? Non houbo balón? Bueno, muchas gracias, non hubo balón. Sí, señor. Pero... Dalle. No, digo, que tamén xa foiseme, dalle ti. Non, o que ia dicir é primeiro agradecerlle a Hugo que este aquí connosco. O certo é que cando despois do partido estou nas últimas, de verdade, da Gorxa estáme dando unha rabia tremenda e pídoche perdón, eso primeiro. Cando remata o partido empezaronos a bombardear por redes sociais, tedes que estar mañá con Hugo Mato, pero tamén é certo que moitos avisaban, é un rapaz tímido, así que tratade o ben e con cariño, que non sei se será polo menos falando e públicamente das primeiras entrevistas que concedes. Sí, la verdad es la primera que concedo. Me cuesta bastante hablar en público, pero bueno,
intento hacerlo lo mejor posible. O que tes que pensar é que non é unha presentación de clase. Non eres o grupo B que vai presentar a célula eucariota, senón que imos falar aquí da vida e de fútbol. Matogol, por certo, que puxo aí o alcumio Montañeiros. É como te chaman os compañeiros, non? Matogol. Sí, viene del año pasado ya, que marqué bastantes goles, la verdad, y este sigue igual. E por seguir rompendo un chisquiño xeo, xa agora falamos máis en serio, algunha vez che confundiron con Hugo Matos? Do Compos, porque tamén Rubio, No. non sei se por aí houve algunha confusión algún día. No, yo creo que no. Dalles tempo, dalles tempo. Porque... Son de xogadores distintos, non? Un chisquiño. Sí. Mira, tamén... Sí, o chat, que di burridanse preguntadolle polo licor de ervas. Ollo que igual estamos aquí... No. Ainda non estamos en horario de falar destas cousas, No. Nada, non hai declaracións. No. Veña, dai, Antón. Porque se ten que meterse un licor de ervas despois de cada hat-trick, cuidado, Ollo, Porque ollo. o dato que teño aquí apuntado é que o ano pasado dicías que metiches moitos goles en Liga Nacional Xuvenil, 3 hat-tricks, nada máis e nada menos. Este ano xa levas un. Sí, a ver, el año pasado sí que para mí fue muy bueno a nivel personal. Este año me está costando más porque, bueno, al principio estuve lesionado y tal, pero bueno, ahora voy cogiendo ritmo poco a poco e intento aportar lo máximo posible. Por certo, antes de ver os goles, eses mesmos que bombardearon dicindo que Fica coa bola tiña que falar hoxe con Hugo Mato, dixeron que eras tímido, pero que eras unha grandísima persoa. Claro, que vas dicir ti, non? Non vas dicir ti agora aquí que eres mala persoa. Sí, yo intento portarme bien con todo el mundo y la verdad que sí. Foron varios, así que cando o río soa, pois auga leva, ou algo así era o refrán. Imos ver os goles, goles un pouco de novo rematador, non? De estar na área, de saber onde estar e de definir. Non sei se queres ir comentándoos así por riba. Sí, bueno, el primero, la verdad, no sé ni yo cómo remato, me está agarrando el defensa ahí, estiré la pierna y fue para adentro. El segundo sí que fue bastante buen gol, además me dio la asistencia Ale Suárez, que también es de mi edad, que ascendimos juntos el año pasado también. Y el tercero, pues es un regalo que no defino muy bien, pero bueno, terminó entrando, entonces contento. Facía sol, por alá. Sí. O terceiro case non se ve. Sí. Falaba... Ademais, Dalle. importantes, porque como foi? 0-1, 0-2, un 2, un 3, non? Sí. Entón, o un 3 tamén importante, o que falábamos con Josué do Río, pois mira, o que fixo todo Racing colectivamente, fixo ti só. Sí, a ver, al final nos pudimos ir ganando el descanso 0-4 tranquilamente, pero al final tuvimos 2 palos y un error en defensa, pues nos fuimos 1-2, pero luego ya con el 1-3 y luego ya Jorge Otero metió el cuarto, ya se acabó el partido, y luego Currás, que entró desde el banquillo también. O sea que... Eu quería preguntarche polo que comentabas ti antes, non? Por esa mestura que ten o Atlético Coruña Montañeiros, que tamén, evidentemente, que o rexistro que levades en ligas en perder aínda, pois está funcionando moi ben, que... O certo é que xa levan moitos anos este proxecto como crecendo pasiño a paso, o de ter o equipo xuvenil en división de honra xa foi un paso moi importante, e como que agora ve os seus froitos, non? No equipo senior tamén evidentemente con xogadores moi importantes, xa os comentou Antón, Jorge Otero, volveu Cano, que tamén é histórico, que volva a preferente a baixar o barro e tal, pero como que esa mistura e sobre todo eses pasos de ter o equipo xuvenil en división de honra e traballar ben coa base, pois daquel lodo, esa lama que vemos agora co primeiro clasificado da Preferente Norte. Sí, la verdad que en estos 2 últimos años se están confiando bastante los juveniles. Creo que hace 2 años subieron 4, este año otros 4, así que nos están dando la oportunidad y hay que intentar aprovecharlo. Por pechar un pouco o de antes dos hat-tricks do ano pasado, un deses foi a lei do ex contra Ural, e coido que estiveches no Ural en etapa de infantís ou algo así, pareceume mirar, entón, se temos que definirse como canteirán algún dos dous equipos, que? Estuve más años en el Ural,
pero yo considero que el mejor nivel y todo lo di en el Montañeros, o sea que me quedo con el Montañeros. Ollo, ollo. 50-50, podemos dicir. O 60-40 pro do Montañeiros, porque Sí, foron, sí. foron anos tamén no Ural de formación, digo, por darlle algo de mérito, digo. Sí, en el Ural al final, en Benjamines quedamos campeones gallegos también, estuve, no sé cuántos años fueron, pero bastantes. Y bueno, le tengo cariño, pero yo considero ahora que mi mejor etapa está siendo en el Montañeros. A nivel individual, para a xente que non che coñeza, acabamos de ver os goles, deu unha sensación de que eres un tipo espigado. Non sei como te definirías como dianteiro. Yo me defino como un delantero trabajador. Intento luchar todos los balones, competir, chocar y luego pues presionar bastante también. Y si entran los goles, bien. Si no, intento aportar trabajo al equipo, sobre todo. O certo é que o equipo, comentábamoslo antes, non un pouco o rexistro vai camiño de récord. Non sei se tedes algún non sei se alguén sabe, digamos, cal é o récord de puntuación na preferente norte, pero o certo é que se seguides así, ides camiño de superalo, porque agora mesmo son 12 puntos de vantaxe co segundo, sen perder aínda, só 2 empates. O equipo está nun momento tremendo. Sí, la verdad no sé cuál es el récord, pero nuestro objetivo es seguir así partido a partido, intentar llegar al parón este de Navidades invictos y luego intentar hacer la mejor segunda vuelta posible para intentar conseguir el objetivo. Perdade que meta baza nisto, pero non sei se é o récord, pero sí que me lembro de que hai un Compos que fai 87 puntos. Que raro que xusto sexa o Compos, que raro. Sí, entón, bueno, por dicirlo aí o dato, Vale. se superades ese 87 puntos xa que sí que non entendo absolutamente nada. Claro, porque un mira a clasificación, estamos a 16, non? De decembro, hoxe. Correcto. Non sei se algún de vos pensaba na pretempada que íamos a estar no 16 de decembro e mira a clasificación e pon 0 derrotas. No, la verdad es que no. El objetivo del club que nos marcaron al principio de pretemporada fue intentar luchar por el playoff, pero al final nuestro entrenador siempre nos exige el máximo y con los entrenos y todo estamos intentando y jugando muy bien. O sea, yo creo que actualmente si seguimos así, muy pocos equipos pueden competir con nosotros. Falábamos agora con Josué do Río de dinámicas, non? Do que influen as dinámicas. Eu estou seguro que en todos eses partidos do Atlético Coruña Montañeiros houbo algúns que sacou por inercia. É dicir, houve momentos da tempada no que o mellor non fostes tan dominadores ou merecestes tanto gañar, pero que os sacastes precisamente pola xeira e por todo o que ten detrás o equipo en dinámica, non? Que ao final no fútbol pois xa sabemos que marca moito. Sí, la verdad que no sé qué partido. Contra el Payosaco quedamos 0-0. La verdad que ese no fue un buen partido nuestro. Y al final, compitiendo y luchando, sacamos un empate. Luego en Sofán fue otro partido que sí que fuimos superiores en cuanto a ocasiones, pero muy complicado. Y al final conseguimos empatar 1-1. Y al final estamos sacando los resultados, que es lo importante. Eu quería preguntarlle, Antón, xa que estaba comentando campos tan míticos do noso fútbol, como está sendo, claro, ano 2005, está xogando contra centrais impoñentes, digamos, que tal eso? Porque decía Antón, tipo espigado, dianteiro para loitar tamén, pero ten que ser complicado a nivel físico, non? Vindo de División de Honra. Bueno, de División de Honra non, de ascender a División de Honra. Sí, es complicado, pero yo, a ver, en el cuerpo a cuerpo me considero que soy bastante bueno, entonces me cuesta más en otros aspectos. En el cuerpo a cuerpo suelo ser ganador de duelos, entonces Novo ficaboleiro. es eso. Non sei se sigues moito que é o panorama futbolístico así a nivel, bueno, pois nacional, o galego, porque non teño exemplo digamos, na terceira, porque hai moita igualdade arriba, pero, por exemplo, sí que podo poñer o exemplo do Racing de Santander na segunda, que parecía que ia subir hai un mes e agora xa está aí na lea, ou da Cultural de Deportiva Leonesa na primeira federación, que ese momento, digamos, de 2-3 semanas sen gañar, o lóxico é que chegue. Non sei se o equipo, pois pensas que pode estar preparado para iso.
Sí, yo creo que sí que estamos preparados. Ya todos sabemos que puede llegar ese momento, son cosas del fútbol y al final uno tiene que saber levantarse y cada partido, cada semana es diferente. Al final da igual lo que pase en el pasado, hay que centrarse en el presente y en el futuro. É que o certo é que aínda que chegue esa etapa máis irregular, digamos, que tamén é algo que falaba Jairo en prensa esta semana, que evidentemente pois manter esta regularidade durante toda a tempada é moi complicado, pero o certo é que xa coa vantaxe que tedes, tiña Antón por aquí apuntado, equipo máis goleador, menos goleado, 14 puntos de diferenza coido que son co Sigüeiro, e que realmente aínda que chegue esa etapa de baixón é difícil que os perseguidores cheguen a pillar a este Atlético Coruña Montañeros coa vantaxe que tedes estado en decembro aínda. Sí, la verdad que tenemos un buen colchón, pero al final no podemos relajarnos. Quedan muchos partidos aún, si te relajas puedes acabar pagándolo al final. Entonces tenemos que seguir igual, en la misma dinámica, intentar ganar el máximo número posible de partidos. Está respondendo como un futbolista profesional, Antón. Aquí non se molla nada. Respostas de ABC. Mira, Unai Peón, preguntádolle polos chupitos do viernes. Eso é o que nos interesa a nós, aí sí. No, eso fue, tuvimos la cena de Navidad y tuvimos que jugar unos juegos con los chupitos y tuve muy mala suerte, la verdad. Pero, bueno, Tocouche beber todos, ¿no? Tocouche beber todos. Novatada Sí. histórica. me tocó beber varios seguidos así, pero bueno, me dieron bastante suerte para el domingo, entonces... Non nos repitas, tampouco fai falta. No, non fai falta. Snyder hai un. Non ti cuídate mellor. Pero evidentemente, lóxicamente xa, se o vestiario, pois sempre falamos da familia, non? Eses típicos tópicos, home, cando as cousas van tan ben, a comunión ten que ser, o sea, ti tes que ir a adestrar xa cun sorriso de isto vai todo ben, é magnífico, maravilloso e, no, digo eu, contaxias Sí, sí. todo. Sí, la verdad es que sí, hay muy buen ambiente y pues siempre estamos contentos, de risas en los vestuarios, hablando y eso, hay muy buen grupo. Precisamente sobre ese grupo, sobre eses xogadores que decía antes Anxo bueno, que están aí no Atlético Coruña Montañeros, que son máis veteranos, onde podemos saber meter a Guilla, o porteiro. Claro, para ti, primeiro non senior, vou a facer a comparación un pouco con Jorge Cano porque pode ser o que máis similitude teña contigo en canto a posición. Ten que ser increíble todo o que podes estar aprendendo, ademais, este ano. E se aínda o rentabilizas con goles, pois mellor. Sí, la verdad es que sí, yo siempre intento fijarme en los más veteranos, incluso en Pape también, y pues intento mejorar día a día y sobre todo si me dan consejos y eso, pues mucho mejor. Que tal con Pape? Como é a vosa relación con él? Porque claro, o de non falar castelán ten que ser un pouco un hándicap, ¿no? Pero bueno, falando Sí, bueno. enténdese a xente. Bueno, a ver, es complicado, pero yo creo que nos llevamos bastante bien. Cuando yo marco, por ejemplo, el otro día él veo que se alegra por mí, cuando él marca yo me alegro por él, intentamos pues aprender el uno del otro, entonces estoy muy contento con él. E Jairo encantado, porque cando non marca Pape, marca Matogol, así que claro, po equipo é tremendo. Sí, a ver, depende. Hay veces que nos chilla un poco y eso, pero es muy buen entrenador. Berra moito, entón, aí, chicha, Sí, sí. gústame. Sí, sí. Non tivo que ser doado tampouco que dixeches antes, non? De comezar a tempada ou a pretempada mancado, de feito creo que non debutas hasta casi que outubro, pero despois o crecemento inmediato, porque segunda titularidade, en esa segunda titularidade, pum, hat-trick. Sí, la verdad que fue bastante duro en pretemporada, tener que parar porque entrené creo que la primera semana y después ya no pude volver a entrenar. Y bueno, al final hay que ser fuerte mentalmente, intentar ir cogiendo confianza poco a poco y bueno, en la primera titularidad yo creo que competí bastante bien, pero no pude marcar ningún gol y en esta, por suerte, marqué 3. O sea, yo siempre intento aportar lo máximo al equipo, ya sean goles o trabajo y eso. A ver, Peña, dalle unha cifra, levas 6, cantos te pos, aquí en Fica coa bola? Non me vale de os máximos posibles. A mí non me fai falta números, só se é maior aos chupitos do Benres ou menor. Logo xa eu fágome a miña idea. Mi objetivo yo creo que es superar los 10 goles esta temporada.
A ver, A ver si... non queda tanto, son 4, non? A por 15 Sí, habrá pero- que ir, a por 15. Mira que, Antón, hai que dicilo que a semana pasada, bueno, ti estabas de viaxe, pero a semana pasada falamos con Adrián Rodríguez, que viña de marcar un hat-trick co Céltica, e que dixo que non lle gustaban moito estas cousas porque despois non adoitan vir acompañadas de que a sorte vaya ben o seguinte partido e tal. Bueno, meteronlle 4 esta fin de semana e non marcou, así que non creo que me volva a coller o teléfono. Antes de nada, espero que marques a vindeira fin de semana, porque senón o gafe de Fica coa bola xa vai ser eterno, macho. Buah, mes de maio, descendo ao Atlético Coruña. Era o que nos faltaba xa, era o que nos faltaba. Non, a por 15, Hugo, a por 15 hai que ir. Bueno, voy a intentar, a ver si hay suerte, voy a intentar marcar el máximo posible. Algunha celebración fetiche? Que sabes que No. agora a xente está rexistrando. Atentando, sí. Sí, está o Cole Palmer que fixo así que tiña frío e resulta que Muniain xa o fixera hai 10 anos, é o que ten, macho. No, la verdad que no suelo celebrarlos mucho, la verdad, celebro todos iguales y no suelo celebrarlos mucho. É que xa non vos quedan moitas ideas, a xente xa fixo de todo. Xa agora ser original facendo unha celebración é complicado. Sí, la verdad es que sí. Supoño que, porque non, tampouco aparece en ningún sitio, creo, que es de Coruña, claro, sendo de Coruña, se o es, que non sei, levando o que fixeches o ano pasado que son 24 goles, levando 6 en 2 espacios curtos de tempo na preferente, tendo 18, 19 anos, a oportunidade dunha canteira como a o Depor non está tan lonxe. Es algo que no ni me lo planteo, la verdad. Ahora mismo estoy contento en el Montañeros y yo por mí quiero seguir aquí bastantes años. Si se da la oportunidad bien, si no, también me da igual. Sí, señor, xa está, dalle igual. Vela a disfrutar e a marcar goles, e a beber chupitos cando haxa festa, xa está, non, pa que quere máis, hai licor de ervas. Preguntaba, tiña Antón aquí apuntado a túa irrupción goleadora. Non sei se sempre, digamos, na base, sempre fuches un dianteiro, entendo que a maior parte da túa formación de base foi en punta, pero en canto a irrupción goleadora, a partir da chegada ao Atlético Coruña Montañeiros, non? Sí, a ver, desde pequeño sí que cuando era Benjamín y eso solía marcar bastantes goles. Luego dejé de marcar tantos goles, de hecho cuando llegué al Montañeros tampoco marcaba muchos. En juveniles de segundo año marqué 5 goles en toda la temporada, entonces fue el año pasado, la verdad, donde mostré mi mejor nivel y espero seguir así. Que pegacho estirón ou que? O que cambiou? O a perder un chupito. No, la verdad no sé. Yo seguí entrenando como siempre y al final no sé por qué, pero bueno. Sería de xogar ao Fortnite, mellorache a puntería ou algo, macho. O aim. Algo máis, Antón, ou tiramos ya clásica, veña. Tíralle a clásica. Tiramos a Agardamos que non clásica. perda este finde. Sí, eso, contra Gafe. Contra quen vos toca este finde? Onde ides? Non, xogades na casa, non? Sí. En casa Ribeira. contra o Ribeira. Contra o Ribeira. Ollo que ven de gañar, Sí. Ollo. A ver se... Al que vai a liar Viturro. Bueno, pois a pregunta clásica é para todos os protagonistas que pasan polo 11 galego coñeceros un chesquiño máis fora do fútbol. Non sei se estás estudando aínda ou en que ocupas o teu tempo libre, se traballas ao mesmo tempo que xogas o fútbol ou se simplemente pois vas de chupitos os venres. No, estoy estudiando, estoy preparando oposiciones para Policía Nacional y me dedico a eso. Eso y el fútbol. Mira que hai moita baixa en terceira e preferente de xente que aproba as oposicións a policía e marcha a metade da tempada, Non é o primeiro caso nin será o último, así que mellor agarda a finalizar a tempada para o verán, mellor, non? Sí, a ver, este año va a estar complicado, pero bueno, estoy intentando estudiar lo máximo posible y a ver si hay suerte. Mira, di un Peón bastante cadelo. Xa lle escoitamos máis a voz hoxe que dende setembro no vestiario. Sí, la verdad que soy un hombre de pocas palabras. que as mata calando, non? Que as mata calando. Sí, señor. Xogando, quero decir, cando hai o que decía antes, un central, dicía antes Anxo, un central máis veterano, que igual pois que quere sacarche do partido. Sí, que está aí comendo, que está aí coa turra na orella. Boca pechada.
Eu nos partidos me caliento bastante, la verdad. Este año intento controlarme algo más, pero bueno, la verdad que jugando los partidos tengo mala leche, pero bueno. Hai moita xente que se transforma despois, digamos que unha persoa moi tranquila, despois o ves no campo e como se soe dicir, como decía a semana pasada Brais de Penela de Naveira, é un vinagres, non sei se é o perfil que podemos dicir, vinagres cos colexiados, cos rivais, con compañeiros non tanto, pero... No, con compañeiros no, pero con rivales e eso, sí. Pois, Hugo, que un placer que estiveras aquí connosco neste 11 galego número 104, parabéns por ese hat-trick, parabéns pola xeira. De novo, confiamos en non gafar. Nada, que un placer e que moitas grazas, tío. Muchas gracias a vosotros, un placer. Sí, señor, Chao. qué grande. Ahí está. Hugo Mato. Antón, estás por aí, verdad? Sí, Aí temos os dous protas deste 11 galego. Que me querías comentar? entre que van a perder o finde e que metinlle aí a paza do Dépor e van a levar en no verán, non nos volve falar, os responsables do Atlético Coruña Montañeiros non nos volve falar, non? É o que estás dicindo. Na vida. No, vamos a ser persona non grata para o Nai Peón, que sempre está aí ao pé do cañón. Bueno, hai que comentar cousas... O Botticelli pregunta, moitos goles sí, pero aínda te tundo o básquet, non nos deu tempo, Botticelli. Que magua. Xogará o básquet, Hugo Mato. Ten perfil de xogador de básquet, non? Pregunté yo despegado porque parecía alto, no sé. Sí, no, sí, ten pinta de ser así, o sea, tampouco cuadrado, non? Pero sí espigado para arriba. Sí. Sí. Bueno, hai que falar de Rafael Louzán, non? Digo eu, novo presidente da Real Federación Española de Fútbol, e ademais coido que, bueno, xa se fala do seu substituto, que ao final é o que máis nos importa. Lóxicamente que... Importanos tamén que un galego na federación. Por suposto. Pero ao final, no día a día, digamos, do fútbol galego, o que quede aquí na Federación Galega de Fútbol, pois tamén é importante. E coido que hai un nome que está soando moito, non? De uno Raúl tamén. Raúl Villares. Adiantaba Raúl Villares, creo que nas súas redes sociais. Pablo Prieto, o naronés. Bueno, veremos. Claro, é que Louzán leva todo o seu equipo de traballo para Madrid. Ou a gran maioría. Non me sei a reglamentación, o regulamento, creo que non hai eleccións, non? Que queda un presidente na Federación Galega, refírome agora, sabes? Que non hai eleccións. Non, claro, ata que toque que haxa eleccións queda alguén da pois creo que confianza creo que restan case 3 anos de mandato. Así que, bueno, veremos. Por favor, que manteña o playoff na preferente. A ver, supoño que será a liña continuista. Xa ves que hoxe Louzán nas declaracións unha das primeiras cousas que di é que queren crear unha OTT para que a xente poida ver fútbol sala en directo e fútbol así máis modesto, e algo polo que están apostando bastante, así que pois xa temos TV.gale e canto máis poidamos seguir profesionalizando a nivel visual este tipo de categorías, pois mellor para todos. Pa nós, dende logo. Maravilloso. Sí, maravilloso. Creo que non sei se isto lino ben ou non li ben, que unha das cousas que quería cambiar Louzán no sorteo de Copa e que os rivais tipo Santirso, por exemplo, que xogan contra o Celta, sí. Eso dixo tamén, que por exemplo, que en vez de tocar o español, que xa por proximidade. A min iso non me gusta demasiado. A mí tampouco. Non me gusta demasiado, dicir... No, porque que vai a ver sempre que non me sei equipos da preferente madrileña, pero sabes, poñoche o caso dun Tres Cantos Real Madrid todos os anos. Non ten moita bueno, cousa, a ver, para iso tería que clasificarse o Tres Cantos sempre, que tampouco vai pasar. O sea, o Santirso viviu algo histórico co Supercopa, non creo que volva a xogar a Copa do Rei, a lo menos nuns aniños. Non o sei, o mellor sí, pero home, sería raro, non? Digo eu. Bueno, o Barbastro leva 2 anos seguidos co Barça. Iso tamén é certo. Que sí, que tamén o do sorteo, bueno, en fin, xusto onde hai cámara, tócalle os gordos, e a Pontevedra o Mallorca, en fin. Cheira un pouco, digo eu, bueno, en fin. Imos alá, que senón quedo sen gorxe. Pegalle ben ao básquet, pero aínda é mellor bailarín de flamenco. Ostras, e como non lle preguntamos aí? Volve a chamar, veña, volvemos a chamar a Hugo Mato. Aí temos os dous protas do 11 galego número 104, levamos unha hora, pero é que a conversa con do Río, eso, é que estábamos, eu por lo menos estaba nunha terraza tomando algo con do Río, foi espectacular, o sea, un tipazo criminal. E Hugo, bueno, pues máis cortadiño, evidentemente, custaballe, digamos que non se lle vía cómodo, tampouco queríamos facelo sufrir aquí, xa bastante vacilamos cos chupitos, pero un fenómeno tamén o bo de Hugo Mato.
Xogadores alta da xornada e Josué do Río, protagonista do bazo da xornada con el huevo de la abuela. E continuamos no 11 galego, imos coa portería, Antón Vieites, onde xoja un bello amigo de Fica coa bola, porque xa levamos anos Pero falando... bello... Non, está tan bello, non? Non, bello con B, bello con B. É que- Un borrapás, un borrapás. No, pero sí que ven amizade de moito tempo, porque temos ao Jato do Ortoño, Rodri Iglesias. Sí, señor. Do Vilalonga. ¿Cómo anda o Vilalonga, ¿Cómo anda o Vilalonga, Tremendo. Terceira vitoria consecutiva, tendo en conta, evidentemente, ese partido que recuperaron ante o Valladares esta fin de semana gañando no Candocia, que non é... Tal e como está a cousa, pois rival directo na pelexa pola permanencia o Somozas. Bueno, tremendo, exhibición do Jato de Ortoño, Antón. Non era un partido dramático, pero case, na parte baixa da clasificación. E bueno, foi un partido no que na primeira metade pois Tomás Abellera, que ven chamando a porta xa esta pasada semana coa dobre victoria, tamén no partido do sábado, pois adiantou os celestes. Bo gole, ademais, chegando dende a frontal aí... cabeceando ben. Contra o Boiro, díxonos Ángel que xa fora o mellor, metimos a Juan Barbeito porque ao final marcara entre semana e asiste nese gol de Rachu a semana pasada fronte ao Boiro, e esta fin de semana de novo Tomás Abelleira pois con moita incidencia no resultado, porque ao final marca ese primeiro tanto, pero máis incidencia tivo o Rodri Iglesias, porque co 0-2 pois fai isto, Antón. A Martín Rafael detenlle o penalti, Boa parada, non? Sí, porque vai potente, É que, claro, é como que se tira a un lado, pero realmente vai máis ao medio e ainda así é quen de corrixir, é difícil, E queda nunha zona que moitas veces como que pode pasar por debaixo do corpo do brazo. Porque vai tan potente que igual non dá tempo a chegar, sabes, ao chan, e creo que é unha gran parada, malia que, lóxicamente, non é o mellor penalti do mundo. Non, dende logo, non é o mellor lanzamento de penalti, pero hai que detelo, é dicir, nisto é o de sempre, nos penaltis é mérito do porteiro, algo de mérito do lanzador case sempre hai, neste caso non foi o mellor penalti do mundo, pero aínda así unha intervención tremenda de Rodri Iglesias, que ademais tivo máis no partido, é dicir, o Somozas apretou, e falando do Vilalonga, bueno, digamos que cando hai un troco de adestrador tan temperán na tempada, pois pode funcionar ben en ese senso de digamos que trocar, non, todo o que ten o equipo na cabeza e probar algo diferente a nivel mental máis alá da táctica, pero bueno, Alberto Mariano coñecemos a súa capacidade, era evidente que algo máis de rendemento ialle sacar a este cadro de xogadores, e o certo é que, por exemplo, Rodri Iglesias, Marcos Blanco, que marcou esta fin de semana, xa os coñecíamos, pero quizáis esa non unidade B, pero sí xente que quizáis estaba pasando máis desapercibido no inicio de tempada, pois agora sí respondendo outra vez como propio Tomás, ou como outros nomes como Iker Villanueva ou Rachu neste Vilalonga, e dando do de peito. Sí, pero lembrate cando estivemos con el na sección do contraataque con Alberto Mariano, cando foi oficial a súa fichaxe antes do partido contra a Arousa, que, lógicamente, contra a Arousa pois tiñan que facer todo ben, e o Arousa case nada ben para sumar, non o fixo, perdeu 0-2 o Vilalonga, e despois chega o partido aplazado contra o Valadares, e van aos Carrís, e palman 2-0 ante o Barbadás. Claro, aí poden ser certas dúbidas, porque palmas contra un rival directo, pero mira, despois, 3 vitorias consecutivas ante 3 equipos que están aí abaixo, e bueno, creo que facendo as cousas moi ben, e agora, pois, lóxicamente, xogan contra un Gran Peña en San Pedro, que se gañan, pois sería, creo que, pechar o ano dunha maneira que moi poucos agardábamos, e o que dicías antes de Rodri Iglesias, para completalo, sacou un man a man diante de Juan Cambón con 0-0 no marcador, que foi tamén unha barbaridade, segundo nos comentaron. Perdón, que non se me escoita. Mira, quero che ensinar isto, porque foi ademais do partido ese que, bueno, ti xa o veche, pero porque Intuo que os de Flash Score teñen a Radio Galega posta, non? Non, a radio non. Non teñen a radio posta. Non teñen a radio posta. Teñen é dicir, a radio non a siguen porque hai moitos partidos que non sí que estamos e que non os recolle Flash Score en directo. Flash Score o que fai é ver redes sociais, ve o Instagram dos equipos, ve o Twitter, entón o que lle pasou pois basicamente é que o Somozas pon este chío, anotou Berreta, Somozas 1, Vilalonga 2. Anotou Berreta. Non. Eu dixen marca ¿Seguro? Luca Berreta. Luca, coido que é o nome. Sí, asegúrocho porque me fixo graza despois ver que, claro, o seguinte que acontece é isto. Flashcore poñendo anotou B.
Que está moi ben, que non pasa nada, o que lle pode pasar a calquera, pero foi o gracioso dese Somozas Vilalonga, ademais o Chío... Efectivamente, on Torri, como debe ser. Vemos a clasificación da terceira, o Vilalonga que con estas 3 vitorias consecutivas, aínda que non sexan consecutivas, porque o partido contra o Valladares, como dicíamos, sí, pero... non en canto a xornadas, por iso ve a xente que non hai 3 verdes seguidos, senón que hai verde, vermello, verde, verde, porque era o partido que recuperaban da xornada coido que número 12, se non me trabuco, fronte ao Valladares, esa xornada na que non houbo 11 galego porque houbo temporal, como pasou no Tenerife Depor, aínda que despois non houbo moito temporal, o lóxico era suspender, que hai moita lea con iso tamén en redes sociais. 15 puntos o Vilalonga, os mesmos que Boiro Barbadás, un por riba do Valladares, que se complica despois dunha moi mala xeira. 12 o Atlético Arteixo que gañou, pero aínda así está a 3 puntos de sair do descenso e afúndese un Betanzos nunha situación moi delicada. 8 puntos serían xa, pois 8 máis 3, 11, máis 3, 14, máis de 2 partidos para sair do descenso. A tortilla mecánica, que está nun momento delicado con Claudio Corbillón. Como ves, Antón? Somozas 16, por certo. Sí, bueno, a ver que pasa, non? Esta semana é un pouco cando temos que facer as contas, non? De onde está cada un cando pois ese parón polo Nadal, non? Agora de momento, pois a ver que pasa, non? Expectante polo que pase esta fin de semana, a última do ano, a última terceira, onde por exemplo hai un Betanzos Viveiro, a ver quen queda fora deses postos de descenso. E que quedan dúas para rematar a primeira volta, non? Quedan dúas xornadas, xusto. Así que, bueno, sí, está interesante. Sí? O de rematar a primeira volta o campeón de inverno non aporta nada, Ninguén ascende en decembro. Non era por iso, eu creo que deu máis relevancia agora este parón navideño que non que na primeira semana de xaneiro remate a primeira volta porque xa están os equipos. Sí, pode ser. Sí, e ademais o parón do Nadal que se pode notar. A xente gusta o turrón e podese notar algún se estivera Luisito e a súa báscula trucada. Aí sí que o pasarían mal, pero non é o caso. Imos coa liña defensiva, non falamos do esquema, pero hoxe é unha especie de 3-3-4, por dicirlo de algún xeito. Na liña defensiva comezamos polo lateral dereito, aínda que xogou de extremo dereito. Bueno, diferencial dende o banco. Ademais un tipo que... Ollo porque pasou por sitios importantes, digamos. Nacho López do Pol, Antón. Aparte, sí, elección túa, eu non... Elección miña, esa crónica non a traballara eu, pero sí, señor, boa elección, gustoume, porque ademais despois cortei os goles e a verdade é que é diferencial o bo de Nacho López. Sí, nun partido na zona baixa da clasificación, pois que os de Roberto Fernández foron quen de vencer ao Atlético Escairón. Sabedes que, xa o dixo antes, gústanos sempre eses futbolistas que saen dendo banco e trocan partidos, como fixo este lateral dereito, porque hai que decir que sempre toda a tempada xogo de lateral dereito, pero xusto onte de extremo dereito, mérito para Roberto Fernández. É diferencial con eses 2 goles. E dicía Anxo, pasou por sitios importantes. Pois mira, o abulense Nacho López pasou pola canteira do Villarreal, do Burgos, onde coincidiu co do Bergan, con William, que creo que manteñen bastante amizade, e polo Alcorcón B, a tempada pasada onde coincidiu con Garrido e Iker Vidal, que agora están no Fabril. Sí, señor, pois, mira, por certo, di Marcos de Pont, bo amigo ali de Sarria. O Betanzos é un cadro de xogadores que sairá de aí. O domingo en Sarria xogaron... Estou nas últimas. O domingo en Sarria xogaron moi ben, dicía o amigo Marcos de Pont. Eu xa o dixen cando os vin contra Valondras, que me parece un equipo que compite sempre. Parece un equipo que... ten que atopar máis armas ofensivas que o xogo directo. Moitas veces coido que probablemente tamén por esa ansiedade por gañar, tampouco é que lle vira moitísimos partidos enteiros ou Betanzos esta tempada, pero sí que vendo resumos e vendo ese partido contra Londras, vendo tamén pois iso, highlights de certos partidos, o que lle noto Betanzos é que ten que atopar máis armas para facer gol, porque por moito que compita, por moito que defenda ben, que estea nos partidos, que estea preto de sacar algo positivo en moitos deles, ao final os goles marcan moito. Entón, o ano pasado descendo rápido de Bouzas con 42 puntos, vale? Ten 8 Betanzos, quedan 2 xornadas para rematar a primeira volta. Ten que facer números de campeón para chegar aos 42 puntos. Bueno, pero non quero cortar aquí toda a dinámica desta de que sí que xogan ben e que compiten máis do que merecen, como moitos equipos que están nesta situación que levan moi poucos puntos, levan 8 puntos, e obviamente
ten que ter máis por sensacións dos que merece, pero ten que sumar Pero da igual. 11 vitorias. Non tería por qué, porque realmente cando ti falas dos 42 do Rápido de Bouzas falas dunha liga na que a parte baixa estivo igualadísima, pero realmente se, por exemplo, agora, mira, estamos vendo a terceira, se do Alondras para baixo os resultados empezan a ser máis irregulares neses equipos, é dicir, se non hai un Somozas que fa unha segunda volta criminal, se non hai un Viveiro que fa unha segunda volta criminal, se realmente se aperta moito a zona de abaixo, non vai precisar 42 puntos a Betanzos para salvarse, porque tanto Atlético Arteixo como Barbadás, Valladares, Vilalonga, Boiro e Somozas tamén, o propio Silva que empezou como un tiro e mira onde está xa, non están en puntuación tan alta como ano pasado. Bueno, tes aí os datos en fronte, dimo ti, pero cantos tiña... Sí, lógicamente, porque o ano pasado hai que contar que hai un equipo moi desahuciado como foi o Arzúa. Claro, por iso digo, pero cantos levaba o Arzúa ano pasado a estas alturas, por exemplo, xornada 15? E o Pontevedra ve tamén bastante desahuciado o ano pasado, que tan só sumou 26. Xornada 15, Arzúa 5, Pontevedra ve 13, Estradense e Viveiro 14. Bueno, máis ou menos. Quero dicir, estamos en puntuación. O Betanzos ten 3 máis que Arzúa e o resto Pues por aí andan. Se estamos en puntuación, cuidado que non fagan falta 40-42. Parecenme moitos, pero bueno, quen sabe. Bueno, continuamos con Nacho López, que ao final poñémonos aquí a falar a terceira e non avanzamos. Imos ver os goles. Non sei se ti os biche ou se está reaccionando por primeira vez. Eu sempre miro todo antes de entrar, non? Sí, seguro. O primeiro coa testa aí, casi chegando como Van Persie, como dicíamos, xogou de extremo dereito, en daquele lateral dereito habitualmente. Bueno, creo que falache con unha persoa, bueno, bo pase Vaya este. fin de semana veraniego en toda Galicia, Sí, tremendo, tremendo. Así estou eu da gorxa, tremendo. Mira esta, o pase aí ao espazo, recorta ben e coa zurda que é a menos boa, golazo, tremendo, Golazo. tremendo. Golazo tremendo. A verdade que sí, moi bons goles. Sobre todo porque entrou no 74, claro, e marcou no 86 e no 90. Efectivamente, o sea, que ao final é o que decide o partido, un partido moi importante na pelexa nesa zona delicada da preferente norte. Agora imos ver a clasificación. Tesme que axudar porque estou nas últimas, Antonciño. Estou nas últimas. Sí, clasificación. O Pol que, bueno, suma 2 vitorias nos últimos 3 partidos. E bueno, están aí. Están na loita, na pelexa onde teñen que estar, eu creo. Porque bueno, son un recén ascendido, lógicamente. Están aí collendo pulsa a categoría. Lémbrome que cando fixemos o cadro de xogadores, foi un dos... O único equipo, creo, que falei con Julio Camba. E dixenlle, está ben feito o cadro de xogadores así, tal, non sei que. E díxome, sí, pero que tes posto o lateral dereito e o lateral esquerdo. Pero que pasa? Que non quedábame sin ninguén a posición de lateral dereito. Claro, que tivo problemas para formar o cadro de xogadores, refírome. De feito, a resposta que teño eu é, está de lateral dereito por necesidades do guión. Non vai a xogar aí... Non vou a poñerme a min, sabes? Que non estaría mal, bo lateral dereito. Facemos aí con Antón Vieites. Pois... Sobre todo porque tería unha baixa de 6 meses cobrándose un poder... Nada. Pol 16 puntos, agora mesmo 6 por riba do Atlético Escairón. Mira se colleu aire o Pol con esta vitoria, sí, Ribadeo 14, Galicia Mugardos 9, Arzúa 9, Oval 7 puntos. O certo é que os 4 de abaixo nesta preferente norte precisan sumar xa. Mira, vimos de falar con Hugo Matos, 41 puntos. O Atlético Coruña Montañeiros, é dicir, leva case os mesmos que o Rápido de Bouzas a tempada pasada na derradeira xornada. Sigüeiro 27, Sofán 27, Lalín 26, Cidade de Ribeira 26. Agora seguiremos falando da preferente norte porque hai máis xogadores, pero bueno, aí queda o Pol cunha vitoria importantísima, cun recital de Nacho López. Imos co centro da zaga, gañou o Atlético Arteixo e foi diferencial defensivamente e ofensivamente Jorge Tomé, o central do Atlético Arteixo, Antón. Sí, outros que suman outro balón de oxígeno. Sí, menos, sí. porque seguen en descenso, pero que xa non teñen esa respiración asistida, polo menos, porque estaba a situación xa non chove delicada. como chovía, Escoitando onte a
a Iván Sánchez con Alfonso Núñez despois do partido no contraataque Galicia en goles, dicía que claro, cando ti preparas un Silva Atlético Arteixo, o Atlético Arteixo ven nesta dinámica tan delicada, pois como que ti, claro, xa preparas o equipo, dixlle, van vir cunha necesidade brutal, van a apretar en todas, o balón parado vai ser importantísimo, e os dous goles do Atlético Arteixo son en centro lateral. Bueno, o primeiro a xogada a balón parado e o segundo en centro lateral a Jorge Tomé, que agora veremos. Entón, como que Iván Sánchez tiña un cabreo monumental, en plan, aviseivos 1000 veces e aínda así superounos en intensidade, superounos, bueno, cousas do fútbol, non? Ao final, como dicía do Río, nas situacións delicadas é cando a xente saca esa enerxía de onde parecía que non había enerxía para gañar os partidos, e foi un pouco que fixo o Atlético Arteixo esta fin de semana na Grela. Sí, sobre todo despois da semana pasada que tamén foron superiores ao Estradense e acabaron perdendo. Que golazo de Adri Otero, de Jorge Tomé este. Parece de Adri Otero, porque apeitea moi ben. Que sí, pensaba que tiñamos os dous. Que golazo, Foi tremendo, é un bo centro, pero que peitea o xusto para que entre por toda a escadra. É tremendo o gol de Jorge Tomé, que ademais despois, pois portería 0, eu creo que está xustificadísima a súa aparición neste 11, porque ademais un 0-2, o que falamos tamén moitas veces, non? Un Atlético Arteixo que viña bastante ferido, se te pos 0-1 e aí como ese ruxe na bancada de que aperte un chisquiño Silva, acaban remontando, que non é o primeiro que lle pasou xa, así que golín moi importante o de Jorge Tomé. Sí, foi un partido, que eu estive o ano pasado nun partido en decembro, na primeira semana de decembro, nun Silva Atlético Arteixo, onde Atlético Arteixo tamén chegaba cunha situación complexa, creo que non tan complexa como esta, tiña un poquinho, creo que tiña 13 puntos, 0-3 na Grela. O Silva que comezou como este ano, ben, e chegou 0-3, e golpe en riba da mesa, con tamén, isto xa é unha mera casualidade, pero o ano pasado marcou 2 Adri Otero e un central, que foi Fito. Pois este ano o mesmo, marca un Adri Otero e outro central como Jorge Tomé, 0-2, creo que, non sei se un pouco unha especie de déjà vu tamén para Iván Sánchez, por iso cabreo, pero bueno, foi un partido bastante, seguramente que moito máis diferente, pero en canto ao resultado... Sí, nunha liña similar. Sí. No estilo, digamos. 12 puntos Atlético Arteixo, está agora mesmo a 3 do Bárbadas, así que, bueno, digamos na pelexa, máis enganchado que o Betanzos, por suposto, bueno, con moitas opcións de sair de aí, e ademais unha vitoria despois de 2 derrotas consecutivas que seguro que lles ven moi ben o equipo de Juan Ribeiro. E pecha a defensa... moita preferente norte, moitísima neste 11 galego. Mario Lorido, do Ribadeo, Antón. Outra elección. Llevaron do Xíxeno ao Xíxeno. Outra elección deste home, de Antón Vieites, que hoxe coa defensa, eu despertei pola mañá e xa estaba a defensa completada no 11 galego. É unha maravilla. Sempre fan falta centrais e Antón atopou 3 así esta mañá. Estaba inspirado, non sei se foi no fisio ou onde foi, pero despertou inspirado. Cando uns dormen, outros traballan. Ese así, veña. Que fixo o Ribadeo? Bueno, outro que respira aliviado. Sí que é certo que a domicilio, lonxe do Pepe Barrera, pois levaba 4 empates e 2 derrotas, que tampouco é que sexa pois un mal rexistro, non? Tan só perder dous partidos lonxe da túa casa, pero a sétima oportunidade nun derbi locense chegou a primeira vitoria a domicilio, destacando tamén o debut de Xavi Iriarte, que marcou o 1-3 e pechou o partido, pero temos que quedar co defensor asturiano, que na súa segunda etapa no Ribadeo está a dar un rendemento brutal, marcou o primeiro 0-1, acto seguido fixo o Ribadeo 0-2, recortaba diferentes solemos de penalti para facer 1-2 e finalmente Xavi pois o 1-3, pero con este gol do asturiano, do ex do Real Titánico de Mario Lorido, temos que quedar e temos que destacar ao defensor que é un moi bo gol. É certo que remata só, pero en comparación, por exemplo, co de Jorge, como se suspende no aire para rematar ben, para dirixir ben a testada, moi bo gol, ademais para abrir a lata, que nun derbi pois era importante tamén, non? Bueno, un moi bo gol dun defensor que está a ser moi importante para o Ribadeo.
podemos ver a clasificación outra vez da Preferente Norte, fixándonos agora no Ribadeo, 14 puntos, xusto o equipo que marca, pois, que está fora, non? O primeiro equipo en estar fora deses postos da queima, e que, como ben dicía Antón, pois sumou 7 dos últimos 9 puntos, así que, bueno, precisaba máis a domicilio, pero ven en boa dinámica o Ribadeo. Sí, tengo un partido pendente contra o Pau de Saco que creo que vai a ser... Creo que está marcado para o 4 de xaneiro, onde que me estrana bastante, pero creo que vai a... Non sei, me tirarme un triple, pero tengo un partido pendente. Pois aí está, Mario Lorido, que pecha a defensa deste 11 galego número 104. Imos co centro do campo, digamos que temos un pivote e dous homes que poden xogar onde lles dé a gana, máis para as bandas, máis por dentro, eles saben, así que non hai problema. O coche escoba é Pablo Parrilla, da Unión Deportiva Ourense, que é un líder, Antón, hai que falalo, moi sólido na terceira. Eu xa linchíos de xente, de afeccionados dos Dragóns, dicindo... Este ano toca, porque as cousas, non sei, teñen outra pinta. Eu noto algo diferente nesta Unión Deportiva Ourense, que encaixa moi poucos goles, que despois arriba xa coñecíamos todos o potencial que ten, e Pablo Parrilla pareceme un futbolista, bueno, espectacular. Na vitoria contundente, como digo, dun líder sólido, que aproveita a moitísima calidade que ten arriba para, pois en xeral, castigar un mal partido do Alondras con algún que outro erro individual. Gañaron 0-4 para seguir no máis alto da terceira. Bueno, os dous goles deron a volta ao mundo, é dicir, a Tacarada B Pro deulles aí, puxo un chío, collendo o gol do enxogo, porque Guisande fai unha definición picando a tremenda, Migui marca o gol que marcou Brian Zaragoza contra o Barça pisando, bueno, é tremendo. Despois marca o Xian tamén, Luismi marca e asiste, o Karim da terceira, como lle chaman os amigos de Fondo Vermello. Hai moitos que destacan, pero é certo que quen paga unha entrada para ver fútbol galego, cando ve a Pablo Parrilla di, é que é un espectáculo, é que fai todo moi ben, en transicións, defensivamente, xogando a bola. Xa falamos moito de Pablo Parrilla, Antón. Sí, é que sempre poño o mesmo exemplo, pero é cando falábamos o ano pasado na eliminatoria contra a Arousa, ou un pouco antes, non sei cando foi, falábamos con Javi Labrada de se non ascendedes hai moito sub-23 cotizado. Quedaron case todos. Sí. Pablo Parrilla tivo oferta a Pontevedra. Está aí porque son un grupo de amigos, porque, bueno, pois o que dis, non é que sexa unha cousa diferente, senón porque que é un equipo distinto en terceira, Unión Deportiva Ourense. Sí, obviamente. E todos pensamos que en algún momento ou outro vai chegar o de estar en categoría nacional, porque coa masa social que ten detrás é o que merece. E creo que moita parte diso e da continuidade do bloque do ano pasado, pois é o que estamos vendo agora, que un líder sólido na terceira. Aínda así, Pablo Parrilla, sexa na Ourense ou noutro sitio, ten un futuro tremendo. E sabes por que ten tanto futuro? Porque o glorificamos no Bombástic hai 2 anos. Claro que sí, aquí está. Ainda estaba no Barbadas, ou foi o ano que firma para a Unión Deportiva Ourense. Efectivamente, foi ese verán no Bombástic, ali en Lugo de la Llanera, coincidimos, fixemos esta foto que xa é histórica. Eu coa sudadeira de Non Vale Furar, por certo, digamos que os outfits de festival non mos curro demasiado, el bebendo auga, por suposto, pero claro, démoslle sorte, sempre tiramos de que somos gafes en moitas cousas, pois hombre, con Pablo Parrilla, descubrimento fica boleiro, non? Bueno, descubrimento ficaba tampouco. A ver, déixame darlle un pouco de... Sí, vamos, é que antes de Fica Cabola, eu creo que nin na casa non o coñecía ninguén. Pois vemos aí arriba, no máis alto da táboa, 34 puntos. É certo que Arousa ten un partido menos, pero non lle chegaría, evidentemente, para alcanzar a Unión Deportiva Ourense. 10 vitorias, mesmas vitorias que a Sarriana. A diferenza entre o de Ourense e Sarriana é que a Sarriana non empatou ningún partido, perdeu 5, e a Unión Deportiva Ourense só perdeu un partido dos 15 que levamos na terceira, os de Borja Fernández, que, bueno, por certo, volverá agora Borja Fernández, a ver se vai chegar a derrota, que o seu segundo fixo moi ben. Hai xente que ata vacilaba el. Borja Fernández de redes sociais é o meu persoeiro favorito, e despois David Mella. Encántame, tío, é boísimo. Está bonita a terceira, está moi bonita, hai moitísimo nivel. Creo que eso pode ser importante nun futuro playoff o que non teña sorte de ascender directo. Di Marcos de Ponte, o sábado perderá outros se Deus quere, 1-2. Di que vai quedar o partido no Couto. Ese U de Ourense Sarriana, primeiro contra segundo, ademais na estrea de Guillermo Oriol. Haberá que falar con el os xoves, non? Digo eu. É que o Noia está sexto, perdeu 2 partidos, É que hai moitísimo nivel.
Tremendo, o do Noia, ollo. Que temporadón dos de Iván Carril, Puah, espectacular. Racing Vilalbés 28, Estradense 29, había un Arousa Estradense, levou o partido o equipo de Michel Alonso, si, despois o comentamos, pero vaya partido ese tamén o de Ourense Sarriana, non sei se te queres mollar. Sería moi bonito que fora sábado porque é sábado libro, estou pendente de... Pois era un partido para ir gravar, sen dúbida, porque ademais sí. teño curiosidade coa Sarriana, polo que falan de Guillermo Oriol, ten pinta de que vai ser unha liña continuista, non? Co que intentaba plantexar Jaime Paz, pero ao final é un troco sábado a 6. Pois mira, vaya lá. Que ao final tiña un plan, ao final... No, é que de feito está me tirando, é que estou entre tres cousas, e unha delas tamén o Breo Básquet Girona, co regreso de Moncho Fernández aos banquillos. No, tírame o baloncesto moito tamén, que levo moito tempo sen xogar. Mira, Marcos de Ponti que paga unhas cañas, eu non digo nada, Antón. Eu creo que toca, Bueno, xa veremos. A cousa é que, teño ganas de ver o canto de continuista pode ser Guillermo Oriol co fútbol tan de presión alta e de toque que tiña Jaime Paz na Sarriana, que xa sabedes que marcha con Quique Setién ou non sei que equipo, non sei como é o nome, un equipo chinés, non sei, Wuhan, non sei que, Buong. Wuhan foi onde empezou o virus, cuidado. Buong, era non sei que Buong, creo. Puxémolo en Twitter, xa sabes. Non sei. Así que nada, veremos que pasa nese partidazo que vai ser a Unión Deportiva Ourense Sarriana. E continuamos. Agora xa se pode contar que o xoves, cando Pedro Pablo pregúntanos por a nova do día na terceira, que era a continuidade de Jaime Paz na Sarriana, xa sabedes que eu non estive a semana pasada porque estaba de viaxe, eu non tiña nin idea de que non seguía Jaime Paz. En fin. Improvisache ben, improvisache ben. Como sempre. Case sempre. Veña, dalle. Continuamos. O interior dereito, non? Vamos primeiro polo dereito. Sí, xogou extremo dereito. Últimamente adoita xogar extremo dereito, pero nós damos a liberdade de moverse por dentro cando queira. Como queira, cando queira, porque vaya o que fixo no interior dereito. Brais Pedreira do Lalín, 3 goles, hat-trick nunha exhibición colectiva do Lalín na Pedreira ante o Galicia de Mugardos. Coñeces o colexiado? Sí, coñezo. Bo tipo, un 5-0, un 0-5 e pa casa. Un cartón pa cada equipo, iche. Non se mollou moito o bo derbi que pitas, Seguro que un deles foi para compensar. Pues probablemente. Dalle, veña. Teño que dicirlo porque, bueno, non sei se estou un pouco borde ou que sexa, pero estou metendo un pouco de tralla dun Lalín que creo que non atopou aínda a regularidade, que é capaz do peor, ven de palmar hai 2 semanas contra o Lemos 3-0 na Pinguela, e do mellor como o de onte a manciña do cadro do Manuel Ángel Cortizo na Pedreira, reflexada sobre todo, dicíamos, en Brais Pedreira, que foi o protagonista individual, cun hat-trick, meteu o 0-1, o 0-2 e o 0-4. Sí, señor, imos velos e imos comentándoos por riba, son 3 bons goles, sobre todo gustoume tamén o partido de Eloi Ferreira, que é o que asiste no segundo. Aquí a primeira definición chegalle coa zurda, perna menos boa porque non ten ningunha mala o bo de Brais Pedreca. Mira, este o pase que che dicía de Eloi, bo control, parece que vai marcala coa zurda, pero non, fai unha boa parada ao porteiro do Galicia Mugardos, que bonita é a Pedreira, e acaba definindo coa dereita. No segundo tempo, ese 0-4 que dicía Antón, por certo marcou Brais González o terceiro, que pasou polos micros de Fica coa bola. Podíamos darlle o bazo ou exalta a Brais Pedreca, evidentemente, pero, bueno, gustanos tamén falar de outros equipos, non? Do Lalín xa falamos co comandante, que precisamente coido que o que asiste a Brais neste gol, que acaba definindo cunha volea, e o terceiro tanto do partido, ese hat-trick de Brais Pedreira. Home, era difícil non incluílo, marca un hat-trick. Dixo como lle chamou? Santi Garrido. Chamoulle algo de cruces, non sei se dixo o Panzer de cruces, ou busco xa agora porque dixo... Tanto conto que, dende que metimos a Brais Vila, Vila polo de Vilatuxe, sí. Ségueme Vilatuxe a todas partes. Outro día, mandeicho, que cheguei á radio, estaba na tele a banda de música de Vilatuxe. Sí, é verdade, Non sei con quen estaba falando nos actos do 75 aniversario de Vista Alegre, e díxome non sei que de Vilatuxe. Mira, Santi Garrido chamoulle
o Capón das Cruces, porque ele é de Vila de Cruces, claro, non de Vilatuxe, de Vila de Cruces, o bo de Brais Pedreira, pois dixo, agardo ver nese 11 o Capón das Cruces, que fixo un auténtico partidazo, así que aquí está o Capón das Cruces. Dicía Antón, algo, meteulle aí un pouco de leña o Lalín, que di que é algo irregular, que é capaz do mellor e do pior, o certo é que volveu gañar despois de 2 xornadas en conseguilo, ten 26 puntos, está a un de Sigüeiro e Sofán, xa non me vou poñer ni a contar a cantos do Atlético Coruña Monteñeiros, coido que son 15, se estaban a 14 do Sigüeiro, coido que son 15, empatados co Cidade de Ribeira, que tamén gañou, e do que falamos pouco, entrou Anxo Vidal aquel día, pero custanos falar do Cidade de Ribeira, sen embargo, do Negreira, que vai sexto clasificado, histórico, falamos bastante, polo que sexa, Antón Vieites. No, porque Negreira é un recén ascendido. Sí, ten mérito. E do Lalín, claro, tan cuartos, pode decir que irregulares, si vamos cuartos. Claro, resultadismo. Opinións. Resultadismo. Séptima vitoria do Lalín, de 5 empates, 3 derrotas, 31 goles a favor, 21 en contra, seguindo despois do Negreira, Miño tamén 25, que gañou despois de varias xornadas en conseguilo, Santirso 24, que empatou, Dubra, que tamén empatou, eleva unha dinámica algo complicada, 24, despois xa 23 Ordes, e a partir de aí rómpese un chisquiño, Lemos, Payosaco, Pol, Ribadeos, Cairón, Mugardos, Arzúa e Oval. E o carón de Pablo Parrilla e Brais Pedreira, outro que un tal Raúl que? Jardiel, que non Jardiel, Que crees? Que porque leve un mes en facer o inteiro xa... Que xa non eres amigo del, xa hai moito que non falades. Pois, digamos que Raúl Jardiel deulle as chaves do equipo e dixo, veña, toma, métete por dentro, por fora, por arriba, por abaixo, fai o que che dé a gana, que pa algo estás vivindo unha segunda xuventude ou terceira, ou eres como bo viño e cada ano estás mellor. David Ferreiro, no Arenteiro, ademais rima, que bonito, Antón. Sí, eu creo que nun dos ou no peor momento da temporada do Arenteiro, no que sí que está claro a xeira máis grande sen gañar do equipo de Raúl Jardiel con 5 partidos consecutivos en facelo, pois nese momento non de debilidade, porque sí que é certo que era un pouco como a principio de tempada que había máis sensacións que puntos, apareceu o Mago Ourensán para facer o que quixo e gañar o partido diante do Real Unión de Irún, dos nosos amigos Víctor Emil e Joseca, que tamén son de irregulares un pouquiño. Ti azuza ya todos, non pasa nada. No, porque cambiaron de adestrador hai 2 semanas, gañaron a semana pasada co cambio de adestrador, e pois 3-0, creo que unha vitoria e unha goleada, non vin o partido, pero bueno, importante, non? Sí, señor. Alégrome por David Ferreiro porque o de segunda xuventude ou terceira xuventude mola, non? Que fichara no Carballiño e que lle vayan tan ben as cousas nun equipo ademais... mola moito. Sí, nun equipo que mola moito e que firma sempre moi ben, pero habitualmente perfís menos galegos, non? Podemos dicir. Entón, sí, xogadores de fora, cando aparece un xogador que empeza a ter un rendemento tremendo no Arenteiro, que fichou o do Bigote, que xa falamos moitas veces del, poucas veces é galego, ou polo menos menos veces das que é doutro punto, non? Non sei. Co Oviedo, cos cedidos do Oviedo, cos de Xerez... Quero dicir, trae moita xente de fora tamén, entón mola que un perfil como Ferreiro, que levaba moitos anos fora do fútbol galego, que volva e que rinda tamén no Arenteiro. A eso me refiro. Pero... Non digo que Alex Vázquez non fiche galegos, non lle estou chamando antigaleguista. No, pero os que acaban ascendendo a segunda a primeira federación, Antón Escobar, Gernova... Sí, por suposto. Diego... Por suposto. Refírome máis ás 2 últimas tempadas, por exemplo. Bueno, da igual. Jordan... Da igual. David Ferreiro marcou e asistiu e ademais... E ademais moi ben, porque mirade, está dado a volta, pero esta é coa zurda, que de novo é a menos boa, Seica. Pois nada, engancha de volea e marca un auténtico golazo, que deixa xente nos comentarios se está de acordo comigo ou contigo. Se fichan máis de fora ou da casa. Pode ser que fichen máis de fora, pero tampouco que perda un pouco a identidade. Pero mira, outro coa zurda non zurda, porque en realidade foi aí a dereita e acaba marcando. Quen marca o segundo este baileciño de quen é? Tarxi Aguado? Pascu. Correcto. Pois, nada, gol e asistencia. A asistencia é tremenda, o espazo. E o gol, nada que dicir. É que fixo o que quixo, basicamente. O bo de sí que é certo que vai por momentos, Alex Vázquez, porque trouxos do Oviedo. xa está buscando para ter a razón,
No, Trouxos do Oviedo, non estou buscando nada, estou tirando de memoria. Trouxos do Oviedo, nada trouxo a 2 ou a 3 do Oviedo. Logo, anteriormente, trouxo os serezanos, a Manín e Curro. E este ano deuselle polos canteiráns valencianistas, como Pascue, como o lateral esquerdo que non Vicente Esquerdo tamén. Vicente Esquerdo o tamén. lateral esquerdo Que por certo, Vicente Esquerdo que non está rendindo Iván Muñoz. nada ben na Ponferradina, que na Ponferradina eu polo que vexo en Twitter cada vez que xoga Ponfe, menudo pufo nos meteron con Vicente Esquerdo, non sei que, pois traía o de volta po Arenteiro, que aquí fixo maravillas, aquí foi un futbolista. Sempre que miro é titular, non? Sí, por iso digo, xoga todo ou prácticamente todo, pero eu sempre que leo, tamén é certo que acompañado dunha derrota da Ponferradina ou dun resultado non positivo, pero sempre cargan contra Vicente Esquerdo. Lin aí ao amigo de Doct, que sempre está pendente. Como son diestros sobre o resto. Bueno, pois David Ferreiro, que fixo un recital e que merece entrar neste 11 galego número 104, clasificación da primeira federación, cuarta Ponferradina 27, non nos interesa demasiado, salvo polos galegos que están ali, como Javi Rey ou Gernova, ou Brais Abelenda, boa xente. Arenteiro 26 puntos, é dicir, a un do playoff, en puntuación de playoff, porque está empatado co Baracaldo, pero fora deses postos de playoff. 25 Celta Fortuna. Despois poderedes votar por Freddy, non entrou ningún xogador, aínda que o merecían varios, despois os repasamos nos destacados. 23 puntos o Lugo, que está a 3 dos postos de playoff, por abaixo Ourense Club de Fútbol, 2 empates consecutivos, 18, pero moi enganchado xa, nun bon momento o equipo de Pablo López. Vidal. A 2 puntos sobre ese de fútbol de sair deses postos de descenso e non me deixei ningún galego polo medio, non? Coido que non. Non, hai 4. E quedan 2 futbolistas na banda dereita, ali estiveche, tes que defender a túa tese. Adri Guerrero, que o certo que hai que dicir que acariñou entrar neste 11 moitísimas veces, porque leva unha tempada tremenda, aínda en idade juvenil. Con este sí que non nos deixaban falar por idade, xa cho digo, este era imposible, aínda que o Depor tampouco poucas veces nos dá moita bola, hai que dicilo tamén, non pasa nada, Temos que xerar danas e ir ao Teis para falar cos do Depor. Dinas, perdón, en galego. Bueno, Adrián Guerrero, que está facendo un temporadón, estiveche en Abegondo, así que contanos un pouco. Sí, estive en Abegondo facendo ese Fabril Laredo, que sí que é certo que na primeira metade de feito recoñeceu Manuel Pablo en rolda de prensa que non daban a ese Laredo, digamos, ir a presión tan arriba como foi o equipo de Mario Gutiérrez, que por certo fixo oficial hoxe, que non vai a continuar ao frente do equipo pejino, que vai colista a pecha cancelas que pois largaron ao adestrador. E sobre Adri Guerrero, pois definitivo na segunda metade. En 13 goles mete 3 o Fabril, dende o 47 ao 60. En 13 goles mete 3, será en 13 minutos. Bueno, eso, en 13 minutos mete eso. A xente enténdeme. Se queres ir a pinchar, pues bueno, en 13 minutos mete 3 goles. Guerrero mete 2 e asiste 1. O primeiro gol é unha combinación entre Kevin e Guerrero que define as mil maravillas o Ferrolán. O segundo, Guerrero asiste a Kevin a porta vacía. E o terceiro, picadiña preciosa, fermosa por riba do porteiro do Laredo para facer o terceiro. E que tampouco hai moito máis. E que decido o partido outra vez a Adri Guerrero. E que si vas a Twitter Depor, a xente sí que din que Kevin Sánchez leva sendo unha realidade de moito tempo nesta categoría e que agora xa a realidade é Adri Guerrero. Home, é que non é, creo que segundo ano juvenil aínda, o sea, é tremendo que estea rendindo a este nivel na segunda federación e non é desta fin de semana, non é que tivera un rendemento tremendo esta fin de semana con 2 goles e unha asistencia que evidentemente é para falar con ele, para estar no 11 galego, lóxicamente, porque Kevin está moi ben, pero ao final a incidencia no resultado é de Adri Guerrero, pero Ferrolán, edade juvenil, está rendindo a este nivel na segunda federación, é tremendo, leva toda a tempada así, marcando goles, por eso decía eu que era un dos grandes esquecidos do 11 galego, porque a súa primeira aparición esta tempada, pero xa o mereceu máis veces antes. E o Fabril, que houve momentos nos que parecía que se complicaba a cousa, e o certo é que está sexto clasificado a un punto do playoff, o sea, é un temporadón agora mesmo valorando así do Fabril. É certo que hai unha igualdade tremenda na segunda federación, pero claro, esas 6 derrotas, digamos, que pois moitas delas chegaron tiro de memoria, pero moitas delas fora da casa. Antón desapareceu. Antón volveu. Hola, Antón.
Hola, Antón, hola, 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 hola. Desapareceu. Bueno, pois nada, repasamos a clasificación un pouco da segunda federación, a ver se recuperamos a Antón. Di que lle petou o portátil. Fabril 25 puntos a un do playoff, por riba o Pontevedra, que gañou terceira vitória consecutiva, 36 puntos a 3 do Numancia, 3 por riba do Numancia, mellor dito. O Bergan, que empatou, está en posición de play-out agora mesmo con 20 puntos, un por debaixo do Coruxo, que ten 21 e que tamén empatou esta fin de semana. Tamén empatou o Compos con 22, un por riba do Coruxo. Temos 3 galegos aí seguidos. Así que nada, vou continuar eu co resto do 11 mentres non está Antón Vieites. Vou no tapar por aquí para que non vexades o resto do 11 duplicado. E quédanos un futbolista. Adri Guerrero está facendo un temporadón tremendo, merece entrar perfectamente neste 11 porque marcou 2 goles e deu unha asistencia. E queda, pois se Adri Guerrero está en forma, hai Gregoria. Madre mía, miña nai querida, como anda a Gregoria de Pontecesures. Falamos con ela hai 2 semanas. Álex Comparada, que pongo por 2 neste 11 galego. Xa o puxemos en Twitter, un dos futbolistas máis en forma de todo o fútbol galego. E ademais nun partido que era vibrante, era tremendo, había moitísimo en xogo, que era un Estradense Arousa, é dicir, pois 2 dos puntais, non? Por decirlo de algún xeito, desta terceira. Era un partido importantísimo no novo municipal, na parte alta da táboa. O Arousa, que ademais chegaba logo de se deixar 2 puntos importantes na lomba ante o Gran Peña a pasada semana, e foi o novo municipal para dar un golpe en riba da mesa, para seguir dicindo os de Michel: oye, escoítenme, que eu sigo aquí, que a Unión Deportiva Ourense está moi forte, pero o Arousa vai seguir petando na castaña para seguir arriba e para loitar por ese ascenso directo. E Álex Compa, pois mira, imos ver os goles. De dianteiro total, o segundo de penalti, pero que mirade o primeiro, cando estás con confianza, control e coa perna menos boa, reviravolta para dentro, e que iso é un dianteiro en forma. Compa, que se lle caen agora mesmo os goles do peto. Antón, hola. Hola. Agora sí que te escoitamos. Non hai problema ningún. Estamos vendo os goles de Compa. Mira, chega xusto para opinar. Penalti ou non penalti? Remate do propio Compa. Que me contas? Hai penal ou non? A ver. Hai penal ou non? Sí. Que Parece, non? Parece. Sí. Ímolo volver a ver antes de ver como define o penalti o bo de Álex para Comparada. min penalti. Penal, non? No brazo esquerdo, non? No brazo esquerdo. Sí, de Ángel Andeira. É o que saca esa man aí. Non sei onde iba o remate de Álex Comparada, pouco pode facer, e o certo é que de reflexos acaba definindo o propio Álex Comparada, marca os 2 goles do partido. Ademais, empatou o Estradense co gol de Pablo Porrúa, o sea que o partido estaba 1-1 cando transforma ese penalti Álex Comparada. Home, factor diferencial no resultado, mereceo. Xa está, non hai moito máis que dicir, Antón. Sí, díchelo dato de goles minuto. Non, dalle, ese traballo é teu. Eu improvisei todo, non lín. Máis ou menos, o primeiro párrafo máis ou menos. Dalle. Estou chegando que resetou todo. Dato de goles minuto. Mira, en toda a tempada hai que dicir que custoulle entrar, custoulle xogar, custoulle marcar. Estamos a 16 de decembro, en toda a tempada Álex Comparada promedia un gol cada 67 minutos. Barbaridade, ¿no? Creo, digo, está ben. Espectacular. Xo dixen que era un dos futbolistas máis en forma de todo o fútbol galego, tremendo, que agora mesmo ven un cohete da luna e da discoteca un domingo, que sabe moita xente na luna os domingos, e cae un cubata ao chan, e vai Compa e remátao, e o mete para dentro. É unha animalada. Bueno, pois, dende que marcou o seu primeiro gol, que foi en Ponte dos Brazos ante Atlético Arteixo, e foi aí relativamente pouco, Álex Comparada promedia un gol cada 48 minutos. Que se xogas agora mesmo cas prolongacións que hai, 45 máis 3, 48, cada metade marca gol Álex Comparada. Tremendo, tremendo. Como anda? A Gregoria de Pontecesures. Eu xa fixen, agora mándalle a ti. Mándalle unha Gregoria aí, non? Digo eu. Aí Gregoria. Ala, que cortado. Sí. Arousa 29 puntos, se gaña o partido que ten pendente contra o Boiro, non, Antón Vieites? Sí, correcto. Contra o Boiro, por aquel fin de semana que houbo temporal que xa comentamos, poríase con 32 puntos a 2 da Unión Deportiva Ourense, agora mesmo terceiro clasificado os de Michel, que só perderon 3 partidos, que só
cederon 2 empates e que levan 9 vitorias, unha menos que Sarriana e que Unión Deportiva Ourense e que teñen, como dicíamos, un dos futbolistas máis en forma que é Alex Comparada. E así quedou o 11 galego. 6 da tarde. Apuntado. Bo partido, para ir a ver que o Boiro tamén hai necesidade. Gañou esta fin de semana, por certo, 0-1 con gol de Mario Romero. O Boiro que... Así que hai Copa en Pastrón, non? Ou é o 3? Non se sabe aínda, non? Ah, non, é o Benres, é o Benres 3-7. O partido do Pontevedra contra o Mallorca. Haberá que ir. Bueno. E así quedou o 11 galego. Rodri Iglesias na porta, Mario Lorido, Jorge Tomé, Nacho López na liña defensiva, Pablo Parrilla un pouco de coche escoba, Brais Pedreira no interior dereito, David Ferreiro no interior esquerdo, Adri Guerrero banda dereita, arriba Alex Comparada por 2 e os 2 protagonistas cos que falamos, Hugo Mato, xogadores da xornada, e Josué do Río, protagonista do bazo da xornada e un auténtico tipazo. E imos cambiar, como facemos sempre. Bueno, estás aquí un pouco primeirísimo primeiro plano. Pero imos cambiar porque hoxe puxen os destacados aquí. Sabes por qué? Porque a veces reaccionamos a certos goles e vai o equipo e resube e entón vese todo 11. Entón desvela quen entrou no 11 e non me gusta. Entón vamos a facer os destacados a partir de agora nesta pantalla, nesta escena de OBS. E así non hai problema ningún. Antes de que votedes polo mellor adestrador da xornada, que só hai dúas opcións, xa vos lo digo agora, imos ver os goles. O primeiro dun bo amigo, Queco Bentín, na vitoria do Portonovo, da que se alegra moito Antón Vieites. Marcou o segundo. Mira o gol, se pon recorta ata a saída de Baltar, tremendo. O gol de Queco Bentín. Como que non te alegras, Como que non te alegras? Se agora compartimos club de clubes pro co amigo Diego Dadín, despois de falar con el no bazo da xornada. Sí, ainda non coinciden con él, así que imagínate. Sí, porque no, últimamente non xojas nada, macho. Últimamente non xojas nada. Pois vaya golazo, de Queco Bentín, que foi o segundo, gañaronlle 2-0 o Matamá, o equipo de Baltar, e foi un auténtico golazo de Queco Bentín. E o segundo, quero dicir, ti non estabas... Non gañan a casa, alante da Matamá. Ala, pero e isto que ven? Calle. E isto que ven? Ala, pero que ataque. O Dadín está retirado xa. Bueno, pode ser. Dadín que está retirado xa. Pero quen o dixo? Rochillea. E Mega Walk Chic di grande Kevin e un cigarro. A verdad que fumou unha con toda, pero foi pa dentro, así que... Mira, a semana pasada non estiveche. Sí. Non sei se bicho 11. Dime a verdad. Sí. Non vi o 11 nin de coña, que nin de coña. Vale, pois sí, nos destacado, menos mal que fixen, sabendo que non viras o 11, volvín poñer o vídeo da semana pasada para que o viras. Vale, a semana pasada pasou. Sí, a ver, de que vou falar entón? Sí. Quen entrou de vídeo destacado? Non o sabes. Pode sair de moitas cousas. Non tes nin idea. Non tes nin idea porque marchaxe de vacacións e non bicho 11 galego, non pasa nada, podes recoñecelo. Non pasa absolutamente nada. Vale, pois a semana pasada nos destacados entrou Joel Rodríguez Puga no Progresista Vila do Corpus da Primeira Futgal Grupo 6, partido que por certo era derbi de proximidade, Progresista de Salvaterra e Vila do Corpus de Ponteareas, os dous equipos que ademais están por primeira vez na Primeira Futgal. Vale, e a semana pasada marcou este gol. Vale? Antón? Ah, sí que sí que o vira, Tremendo, ¿verdad? Sí que hubiera, sí. Vale, un gol tremendo. Sí. Vale, perfecto. Pois esta fin de semana pasou isto, vale? Estamos vendo o gol da semana pasada. Lesiónase o porteiro titular aos 10 minutos. Entra o suplente e na segunda metade comete este penalti. Quen se pon na portería? Quen se non? Joel Rodríguez, o home que marcou a semana pasada ese auténtico golazo, Joel Rodríguez Puga, e para o penalti. Para o penalti cos pés sen tirarse, espectacular. Espectacular. Para o penalti cos pés sen tirarse, brutal, tremendo. O que fai Joel Rodríguez Puga, evidentemente destacado outra vez en Fica coa bola, como non, a semana pasada este auténtico chirlo criminal, con todos botando as mans á cabeza, e esta fin de semana parando cos pés un penalti que ademais isto non o vin case nunca, É tremendo. E ademais, vale, o que dous en batería fun eu na miña cámara. Bueno, pois entón poño isto de fondo, Como está o niño? Como está o patio? Ten máis mérito aínda porque o partido tivo incidencia no resultado. Foi no Foxo, en Caldelas,
e empataron a uns. É dicir, que o penalti que parou tivo incidencia completa no resultado, porque senón probablemente tería perdido o Progresista, así que eu creo que a Joel Rodríguez Puga hai que facerlle unha auténtica estatua ali en Salvaterra. Tremendo, Vaya dúas xornadas que leva o bo de Joel. Era para falar con el, Buah, este gol Sí, é sí, tremendo. a verdad que sí. Semana que ven falamos con él. Vale, pareceme ben. Bueno, pois imos votar, non? Toca votar. Vas a estar ti só, democracia. Bipartito. Bipartito, hoxe, porque temos de adestradores da xornada, primeiro lugar. Agarda. Moita xente pediuno. Sigue, non pares. Moita xente pediuno. En primeiro lugar temos a Freddy Álvarez, do Celta Fortuna, que gañou 3-0 na casa ao Andorra. Así que, bueno, creo que fixo méritos máis que dabondo para estar nesta... Xa está a votación no chat. Nada, dalle. E o outro? Nesta votación. E o outro, nunha das badoladas da xornada, tendo en conta como viña o Céltiga, pois o Atios que fixo... que vides ben. Pois toma 4. Un 4 venceu o Atios de Javi Fernández Pereira no Salvador Otero, eu insisto, nunha das badaladas da xornada, sobre todo pola forma. Porque fica coa bola, falou con Adri Rodríguez Vaz despois de marcar un hat-trick, dixo que non o ia gafar e efectivamente gafounos un chisquiño. Pero bueno, mérito do Atios tamén que viñera de se non me trabuco, chupar 4 do Beluso, así que pois moito mérito ser quen de repoñerse, de refacerse e lograr unha vitoria contra o que era líder ata o momento, se non me trabuco, porque non houbo ninguén da Preferente Sur, se non me trabuco agora mesmo líder o Beluso, que ademais ten un partido menos. Histórico os de Rafa Villaverde, xa o comentamos moitas veces. Por lo de agora vai gañando Javi Fernández. Na federación pon Céltiga, Barco, Beluso empatados a 29 nesa orde. Céltica, Barco, Beluso. Bueno, sí, pode ser por diferencia de puntos, pode ser. Diferencia de goles, máis 20, máis 15, máis 11. Bueno, sí, pero o Beluso cun partido menos, non? Sí. Sí. O sea que, bueno, digamos que hai triplo empate no máis alto. Líder virtual, non? E o Atios que está pasando na primeira. Sí, a verdade que sí. Vai gañando Javi Fernández polo de agora. Como non estivo meu Marcos Pastoriza no 11? Marcou 2 goles, Marcos Pastoriza na vitoria 2-1 ante o Choco. E agora comentamos nos destacados. Pois basicamente non entrou porque non había sitio. Había moita competencia, e que había moita competencia na súa posición de dianteiros, porque entre Alex Comparada e Hugo Mato, que marcou 3 goles co Atlético Coruña Montañeiros, e que ademais falamos como protagonista do bazo da xornada, pois había pouco sitio na dianteira para Pasto, que marcou os 2 goles na vitoria do Beluso, que está colíder da Preferente Sur. Canto lle queda? O colíder. Quedanlle nada, menos dun minutiño para votar aí Freddy Álvarez ou Javi Fernández do Atios. Bueno, a semana que ven haberá que despedir o ano de Ences Galegos xuntiños, non? Sí, eu creo que sí. A ver se non queda sen batería a cámara, como agora. Sen cámara batería. Sen cámara batería. Sería bueno. Vai gañar Javi Fernández, nos vai tirar as orellas o usuario de Instagram Fabio_4GZ, que sempre nos está dicindo que non valoramos suficiente o que está facendo Freddy co Fortuna. Pois, puxémolo con moción, pero se non gaña el, pouco máis podemos facer. Poderíamos ter metido... Se non gaña entre dous, imagínate, como non poñamos el só. Ollo que está remontando Freddy, Está remontando Freddy. Ollo que se empata a votación no último segundo, 50-50. Bueno, como fixemos con maioría simple, como Rafael Bozán. Eu creo que hai que os dous, Eu creo que os dous. Sí. Que xa fixemos algunha vez, eu creo que lle toca aos dous. Veña, O que teño dúbidas é se é a segunda de Freddy. Soache? No, eu creo que non? Tería dúbidas se é a segunda de Javi. Sí. A ver, déixame comprobar neste drive, neste documentos de Google que pon aparicións 11 galego e que non abriche en toda a túa vida. creo que ni o teño compartido. Freddy Álvarez foi adestrador da xornada no 77, pero non a partir do 90, que son os desta tempada. E os desta tempada, Antón Permuy, Ita, Jandri Rego, Iván Sánchez, Bardanca e Raúl Jardiel. Aí foi cando coincidiron no 94. Jairo Arias, Manuti, Fran Justo, Jandri Rego por 2, Jairo Arias por 2, Rafa Villaverde, Diego Martínez, Alberto Mariano e agora Freddy e Javi Fernández. Así que non é por 2 de ningún dos dous. Aclarado todo, Antón. Aclaradísimo. Aí está.
Aclaradísimo. Bueno, Pois os dous adestradores deste 11 que quedara así, Antón. sí, con Rodri Iglesias, o Jato de Ortoño en portería, Nacho López, Jorge Tomé e Dalle. A ver, é que non podo se está riéndote por detrás. Rodrigo Iglesias, o Jato de Ortoño en portería, Nacho López, Jorge Tomé e Mario Lorido na defensa, pivote posicional Pablo Parrilla, interiores Brais Pedreira e David Ferreiro, unha banda para Adri Guerrero, a outra para Josué do Río, o xogador o bazo da xornada, e arriba Alex con parada por dous e Hugo Mato, xogador exalta da xornada, adestradores Javi Fernández Pereira e Freddy Álvarez. E teño unha mala noticia para ti. Non limos o resto dos destacados, así que vou con eles. Gelardo e Buñuel no Racing, Tincho e Angelito Arcos no Celta Fortuna, Rabanillo un día máis no Compos, Dallison un día máis no Pontevedra, Migui da Ourense, Rubén Casas do Noia, Mario Romero do Boiro, Diego Rei da Sarriana, Tomás Abelleira e Marcos Blanco do Vilalonga. Pasto, do que falábamos, que marcou 2 na vitoria do Beluso, Isra Pérez e Iker Gómez no Cente 5, Xuvenil de Ponteareas 1, o Cente da Academy, outro dos equipos que dos que Figa Coabola está a pasar olímpicamente, non porque queira, senón porque, bueno, a veces non nos chegamos a todos os lados e, bueno, pedimoslle perdón a boa xente do Centro da Academy que está facendo unha boa tempada e un bo traballo sendo un recén ascendido e marcou 2 Iker Gómez e coido que outros 2 Isra Pérez. Sí. Tico no Cambados, que o gol partita no 92 para gañarlle o Arnoia e xa está, non hai máis, non? Coido que ese era o último. Tico no Cambados, co gol partita. Pois nada, Antón, despídenos. Aí un poquinho os que non temos batería na cámara. A ver, como é eso? Bueno, pois eso, que a semana que ven imos estar xuntiños, a ver se non queda a semana que ven último 11 de 2024. Correcto. E que nada, rapaces, gracias por estar aí un día máis. Vémonos no vindeiro vídeo ou directo de Fica coa Bola, como sempre. Ata o lunes que ven. Chao, chao. Fenómeno, Josué do Río. Hugo Mato tamén. Bicos.